moi boa tarde e noite. Benvidos a todas e a todos. Vou a comezar como no pleno anterior, recordando que debemos de manternos en silencio. Vou a pedirlo e agradecelo, ademais, xa de antemán vos digo. Vamos a comezar o pleno de hoxe lendo unha declaración institucional que está asinada por todos os grupos políticos. É unha declaración institucional da FEGAMP polo 25 de novembro de 2024. E di como sigue. Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Conmemoramos o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres tendo coñecemento dunha nova muller asasinada pola súa exparella en Baiona. Condenamos este novo crime e queremos achegar o noso apoio e solidariedade á familia da víctima, ao tempo que confiamos en que o asasino sexa detido e xulgado o máis cedo posible. Os concellos e as deputacións somos conscientes da urxencia para conseguir que a violencia que aínda sofren as mulleres polo feito de selo deixe de ser estrutural na nosa sociedade. Reafirmamos o noso compromiso para poñer fin á violencia contra as mulleres sendo un obxectivo irrenunciable e prioritario. Como parte activa da nosa sociedade, compartimos ese compromiso, como parte do esforzo colectivo imprescindible que ten que transformar as estruturas que seguen a manter o machismo e a desigualdade dende discursos e acción negacionistas. Desgraciadamente, a pesar dos avances, é evidente o moito que queda aínda por facer. A condena da violencia machista en todas as súas manifestacións e o traballo colectivo na construción dun presente no que ningunha muller sexa vítima desta violencia teñen que reforzarse dende o compromiso activo que poña fin a esas actitudes patriarcais. 1.284 mulleres asasinadas por homes que eran ou foron as súas parellas dende 2023. 40 mulleres asasinadas no que vai de ano 2024. Máis de 95.000 denuncias presentadas por mulleres vítimas de violencia machista. Unha sociedade democrática e de dereito debe ser incompatible cunha situación de criminalidade constante contra as mulleres. Violencia na que homes non só acosan, feren ou matan as mulleres. Violencia económica que priva as mulleres da súa independencia económica ao ter que depender de quen as maltrata. Violencia vicaria na que fillos e fillas tamén son vítimas para facer aínda máis dano ás súas nais. Violencia digital das ameazas, acoso e chantaxe na contorna virtual. Ademais da cosificación das mulleres na pornografía, a que se accede de xeito generalizado dende móviles, tablets e ordenadores. Prostitución pola que mulleres son obrigadas a ser escravas sexuais. Non podemos obviar a violencia que padecen as mulleres de países en situacións de regresión cultural e social, nos que os integrismos relixiosos, ademais, lles privan dos seus dereitos e liberdades fundamentais, como en Afganistán, en que as mulleres están recluídas nas súas casas, sen acceso á educación, ao traballo, nin a ningunha relación social. Tamén en sociedades occidentais, as mulleres que deciden abortar son acosadas e criminalizadas por extremistas que din defender a vida. Nin as situacións extremas de violencia que padecen as mulleres en zonas de conflito armado sendo obxetos de abusos, violacións e escravitude sexual con total impunidade. Estas atrocidades deben levarnos a reforzar a defensa dos dereitos humanos e a protección das vítimas, exixindo respeto, xustiza e reparación. Por iso, tamén temos que salientar a Directiva Europea sobre a loita contra a violencia contra as mulleres, que establece medidas para combater a violencia machista e garantir o acceso á xustiza e a protección ás víctimas, obrigando aos Estados membros a reforzar os servizos de atención e apoio, a que aseguren unha axeitada resposta penal, tipificando novos delitos como o ciberacoso e a que promovan a cooperación transfronteiriza para evitar a desprotección. Urxe que se inicie a transposición desta directiva ao noso ordenamento xurídico e normativo en reforzo da atención e a protección ás mulleres víctimas. Todas as administracións dende o Goberno de España, a Xunta de Galiza, os concellos e as deputacións, temos que seguir a promover avances na loita contra a violencia machista e a protección das vítimas, incidindo na prevención.
Dende a Federación Galega de Municipios e Provincias tamén reforzamos o noso compromiso de loita contra a violencia machista, promovendo máis coordinación entre as administracións para que as mulleres vítimas reciban a atención e apoio integral, especializado e que cubra todas as súas necesidades. Dende o municipalismo galego facemos un chamamento para que se denuncien todas as formas de violencia contra as mulleres. Non pode haber máis silencios cómplices. Xa é tempo de que a vergoña que ata agora recaía sobre as vítimas que sofren a violencia cambie de bando e recaia sobre os agresores. Ben, pois, lida a declaración institucional, pasamos á orde do día establecida. Pasamos ao punto primeiro, que é a aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 25 de outubro de 2024. Votamos... Sí. Hai unha errata que o meu nome non está completo. Son Sergio Jesús, non Sergio Solos. Ben, corríxese a errata, comenta o secretario. Pois entonces podemos pasar a votar votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, sí. Segundo punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 18 de novembro de 2024. Sí. Non funciona, non? Vale. Non funciona. Ben, se non hai nada que corrixir, pasamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, sí, por unanimidade. Damos paso ao terceiro punto da orde do día, que é a proposta polo pleno da implantación do Rueiro de Coiro de 2024. Dou paso á propoñente. Moi boa noite a todas e todos. Bueno, a verdade é que é un punto que me fai bastante ilusión como persoa de Coiro. Nada, o que quería comentar aquí que, bueno, as veciñas e veciños de Coiro levan reclamando moitos anos esta actualización do Rueiro, xa que é a única parroquia na que non se acabou ou non se fixo. Bueno, esta situación está a dar moitos problemas coas notificacións, as entregas de paquetería, etc. Entón, bueno, este goberno foi consciente no primeiro momento, marcouse como prioridade absoluta, pero a verdade é que é importante aclarar que o Instituto Nacional de Estatística recomenda, ou máis ben obriga, que non se fagan modificacións no Rueiro en 2-3 meses antes e despois de procesos electorais. Como sabedes, tanto en 2023 como en 2024 tivemos bastantes procesos electorais, en maio as municipais, en xullo as xerais, en febreiro de 2024 as autonómicas, en xuño deste mesmo ano as europeas. Por iso foi retrasando un pouco esta aprobación. Dende o BNG sempre defendemos e apoiamos a toponimia e a cultura propia da Galiza. Por iso decidimos traballar conxuntamente coa veciñanza de Coiro. A que dende aquí quería dar as grazas a todas as persoas que participaron e principalmente a Manolo Boueta e Camilo Camaño, que como sempre recordanos un pouco a historia de Coiro a todas e todos. É bueno aclarar tamén que esta é unha aprobación inicial que estará 20 días en exposición pública para que se poidan presentar alegacións, suxestións e novas propostas. Bueno, esperemos que esta proposta saia adiante porque consideramos que xa é o momento. E polo de agora nada máis. Moi ben, pois abrimos o primeiro turno de palabra. Aurora. Señora Portas. Ben, bueno, nos queremos facer mención a uns detalles que nos faltan no expediente e nos gustaría que poidan ser contestados nun principio, se pode. En outubro do ano 2021, se fai exposición pública na parroquia de Coiro do borrador inicial dese rueiro, no cal a esa exposición pública se presentan 8 alegacións e suxestións por parte de diferentes veciños e veciñas e por diferentes asociacións de veciños. E actualmente, en cambio, a este pleno se trae un novo expediente con un novo número donde non consta as aportacións dos veciños e das veciñas a esa consulta pública. Ben? Entón, quixera saber o motivo polo cal, porque algunhas si se aceptaron, aínda que non se mencionan, e outras non se aceptaron. E non entendemos por que non existen dentro do propio expediente. Tamén é certo
que no expediente inicial do Rueiro de Coiro existían, ademais das suxestións, outros informes dos técnicos que realizaron o borrador neste caso do Rueiro, que tampouco constan no novo expediente, e igualmente se lle dá un trato a este documento que entendemos que debería ter necesariamente un informe de secretaría que tampouco ten neste momento. Entón, nos gustaría coñecer por que se cambia de expediente cando o Rueiro é o mesmo, solamente se cambian dúas rúas, por que non se contemplan as alegacións ou suxestións das veciñanza, por que non se fai mención a elas, porque non constan os informes do técnico responsable da redacción do borrador, e porque, en todo caso, se é necesario ou non é necesario, eso é o que esperamos que nos contesten, tampouco existe informe por parte de Secretaría. Ben, seguinte, se queres, intervir. Bueno, eu aclarar que aceptamos todo o que está dicindo, pero realmente fixemos o que o Secretaría así mandou. Somos conscientes de que había unha serie de alegacións que se presentaron, que, como ben sabes, algunhas se puideron aceptar, outras non, porque respondían a cousas particulares. Agora, o tema da forma do expediente ou da tramitación, a verdade é que non ten nada que ver coa parte política, é algo técnico, se poden aclarar que aclaren, se non, pois... Está comentando o señor secretario que si quere pode intervir, que non é preceptivo neste caso o informe de secretaría. Non sei se xa queda aclarado o punto con isto. Non é preceptivo, por eso non consta. Sí. O seguinte turno sería Sagrario. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Por parte do Grupo Municipal, como comentou a compañeira do BNG, imos a votar a favor. Estamos moi contentos de que por fin saía este Rueiro da parroquia de Coiro, que era o último, como ela ben dixo, que faltaba. E, bueno, por fin os veciños e as veciñas de Coiro vamos a ter o que quedaba. Polo de agora nada máis. Tocaríalle o BNG, non volvemos a intervir. Claro, bueno, pero era por alusión, si quería responder as preguntas de Vitoria. Ben, turno para o Partido Popular. Boas noites a todas e a todos. Eu creo que neste tema todos os grupos, uns máis e outros menos, lóxicamente a responsabilidade non é a mesma dos que están no goberno e na oposición. É difícil explicarlle á veciñanza de Coiro que dende o ano 2019 ao 2024 non se fixo un traballo que tiña que estar feito no ano 2019. Iso é difícil de explicar. Podemos liarnos en temas de burocracia, en temas de partidos ou o que sea. Hoxe, o que traemos aquí é unha necesidade que tiña que estar xa fai 5 anos. Non seremos nós onde interrumpamos esta situación. As veciñas e os veciños de Coiro levan sufrindo moito tempo por distintos servicios, o servicio de correos, de mensaxería, as propias servicios sanitarios, ambulancias, o descontrol, problemas graves en todos os sentidos. Nós, as 21 corporativos, pero sobre todo os gobernos dende o ano 2019 ao 2024, tiñan a obriga de haber feito isto con anterioridade. E vou explicar por qué. No ano 2014 e 2015, empézase a facer o traballo de campo de colocar nas parroquias a sinalización das rúas e dos números das vivendas e das parcelas que poden ser edificables. Xa contando con eso. Iniciase en Aldán, posteriormente no IU, sempre falando cos colectivos veciñais e sempre tendo en conta a toponimia, porque no ano 2008 dous rapaces deste municipio fixeron un traballo para a Facultade de Filoloxía Galega, donde estudiaron toda a toponimia do municipio de Cangas, na cal se tivo en conta con gran importancia cada un dos nomes das zonas para axudar. Pero a maiores tiñamos que respetar a vontade das veciñas e dos veciños. E así foi no IU, en Aldán, e en Darbo rematouse no 2018. No 2019 xa estaba negociado no seu día coas veciñas e os veciños
e non sabemos por qué, do ano 2019, agora estivemos nunha parálise. Aquí hai que dar unha explicación. Durante eses anos, este grupo municipal presentou varias mocións. No ano 2020, o 15 de xuño do 2021, instamos ao Goberno de Cangas a que antes o posible inicie os traballos de rotulación de rúas e numeración de vivendas segundo o rueiro en vigor e as aportacións dos colectivos veciñais na parroquia de Coiro. A aprobación foi por unanimidade de todos os grupos. O ano seguinte, o 13 do 12 do 22, instamos ao Goberno de Cangas a que de forma urxente realice e remate os traballos de rotulación das rúas e numeración de vivendas segundo o rueiro en vigor e aportacións, por unanimidade. 2 anos despois estamos volvendo a debatir isto, cando solicitamos por urxencia. En xullo deste ano volveuse a votar, pero desta vez algúns cambiaron o criterio. Canto antes estaban de acordo, despois non estaban de acordo. Nos insistimos. É unha necesidade e creo que ten que haber desculpas cara á veciñanza de Coiro por este retraso. Nos alegrámonos, por nada do mundo, volvo a repetir, vamos a paralizar este proceso e gustaríanos que salira para adiante posible, despois de pelexar durante 5 anos con este tema. Este grupo municipal foi bastante insistente con esta situación. Silencio, por favor. Creo que pouco máis hai que dicir. Que vai o antes posible para adiante. É un documento moi denso. Creo que como aprobación inicial pode haber aportacións tanto aos grupos municipais como da veciñanza que ten que estar en exposición pública, pero o noso desexo é que vaya o máis rápido posible todo. Iso, rematar o antes posible. Ben, me temo que todos temos o mesmo desexo. Espero que se polo menos deamos un paso ao frente. Temos o segundo turno de intervencións. Señora Prieto. No? Señora Portas. Evidentemente a alternativa vai apoiar o Rueiro porque é o Rueiro do ano 21, porque é o Rueiro que se decidiu que tiña fallos nesta Cámara no ano 22. É o mesmo, a única modificación que existe son de 2 rúas, que é a Rúa Atenas e a Rúa Avenida de Asturias. É a única modificación existente nese expediente desde que veo aquí a pleno no ano 2023 a hoxe. Esa é a modificación. Por que non se aprobou? Pois certamente a mellor habría que preguntar a eses números que non nos dan, non, para aprobar certas cousas. Non vai ser alternativa a que vote que non, porque é o seu Rueiro, pero sí que quere facer mención a 2 cuestións. Pois o preguntábamos por que se cambiara o expediente. Primeiro, nos parece que se pedimos unha consulta pública á veciñanza é porque é un trámite que é necesario ou porque así o decidimos nesta corporación, non ten sentido que estea oculto noutro expediente distinto ao que se aproba. O reiteramos. Igualmente, os que somos membros da corporación non sabemos porque si se aprobaron unhas propostas e outras non. Aínda que se diga casos particulares, non son casos, se aprobaron emendas a persoas individuais, con razón, porque estaban moi ben motivadas, e non se aprobaron emendas ou suxestións a asociacións de veciños que tamén estaban moi motivadas, en todo caso. E xa deixo de lado os nomes propios, quero deixalo nese caso claro. Teño que recordar que na Comisión Informativa do ano 23 o Partido Socialista dixo que non iba a aprobar o Rueiro si algunha das súas rúas non levara o nome de Rodrigo Corrales. O sigo compartindo hoxe, o dice desde a Alternativa. Volvemos a reiterar, nos apoyamos esa versión nese momento e se cambiou a modificación. Hoxe sigue tendo un novo cambio. Entón, a miña pregunta é, aqueles veciños e veciñas que estean empadroados na Avenida de Asturias, que a ninguén lle gusta o nome da rúa, o compartimos, pero que sabemos que hai un expediente aperturado de honores e distincións para recoñecer exactamente esa rúa con nome de Rodrigo Corrales, lle vamos a decir que en 8 meses van a cambiar 3 veces o enderezo, o carteiro, os paquetes e a propia ambulancia, o 061,
Cando se pode manter exactamente a mesma rúa para non ter ese problema da veciñanza que está empadronada nese vial ata conseguir o final de honores e distincións, non o compartimos. Creo que non se pensou nos veciños e veciñas que teñen que facer eses cambios en 8 meses 3 veces. E creo que é un erro dese borrador. E máis, o reiteramos e o vamos a dicir en este momento, porque además non é unha petición só da alternativa dos veciños, que naquel momento apoiaba o PSOE e que hoxe, en cambio, quere aprobar o borrador tal como está, senón que ademais é unha desas peticións que fai a propia Asociación de Veciños da Pedreira, a cal non se lles acepta, ni en todo caso se lles responde. Decir que, ademais, en marzo do 23, e hai hemeroteca, se pode ler, se pon claramente que o novo callejero de Coiro sustitúe a Rúa Asturias, bueno, pon calle, pero era avenida, é Avenida de Asturias. Para que non sepa cal é a Avenida de Asturias, porque é un nome complicado e peculiar en Cangas, é dende a Glorieta do Gordo á Glorieta da Áncora, esa travesía onde algún día esperemos que vaya a nosa infraestructura sanitaria. Pois nese espacio o recoñecen públicamente que se vai cambiar ese nome, que se pode facer e que os grupos políticos se reúnen nese momento. E nese momento se queda sobre a mesa, porque din que existen problemas de toponimia que, ademais, os veciños non ven contempladas as súas suxestións que foron antes que esa data do pleno, e non existe ninguna desas suxestións tomadas en conta agora, nin existe tales modificaciones toponímicas. Ben, seguinte turno de palabra. Bueno, boas tardes a todos e a todos. Eu, en primer lugar, dicir que estou totalmente de acordo con todo o que acaba de dicir Vitoria, pero tamén quería adiantar unha cousa que por fin os dame unha alegría a alguén. O señor Pío reconoce que hai que pedirlle perdón aos veciños por o retraso que leva o Rueiro de Coiro. Señor Pío, eu creo que tamén o día que veña unha modificación puntual da rúa, espero que tamén lle pidan perdón aos veciños de Cangas por estar esperando un chan para a infraestructura sanitaria que levan bombardeando desde o ano 19. Sobre o da calle, quedou como quedou, fíxose como se fixo, porque hubo moitas cousas oscuras, hubo moitos dimes e diretes, e non se pode andar co nombre dunha persona pola calle. Así que, polo tanto, vais a facer apertura do expediente co reglamento de honores e dai tira pa diante. Nada máis por agora. Bueno, por aclarar que este goberno leva aquí sentado dende o verán pasado, entendemos, estamos de acordo con todas as mocións presentadas, pero a verdade, nós tampouco entendemos por que nunca foi adiante. Está moi ben todo o que propón alternativa, pero non entendemos por que entón non o fixeron eles estando no goberno, estamos nós na situación que estamos. A verdade é que se abriu un novo expediente, porque evidentemente é un novo expediente do Rueiro de Coiro, unha nova aprobación inicial deste Rueiro. Bueno, realmente xa se contestou a todo. Rúa Rodrigo Corrales, poderemos estar de acordo. Ten que ver con isto? Non. Hai un regulamento de honras e distincións do Concello de Cangas. Hai outra vía. Iso quere dicir que os veciños van a cambiar 4 veces de rúa? Non, porque tamén unha cousa que se aproba aquí, os 20 días, pero despois hai outro traballo que é realmente o complexo que leva meses e meses que ir por cada rúa de cada lugar cambiando numeración, nomes de rúas, etc. O mellor todo vai cadrando para que eses veciños e veciñas no día que sexa, pois poidan ter a rúa como se considere ou como se aprobe. Que nós non temos ningún tipo de problema en que se chame como se chame, en falar, vamos, ata aceptar as alegacións que se consideren. Nós o que necesitamos e o que queremos xa é que saia adiante este Rueiro sexa eficaz. E nada máis. Grazas. Ben, ante as últimas palabras transmitidas polos distintos voceiros municipais, sinalar que creo que queda claro que a urxencia é incuestionable.
Podemos empezar a falar de expedientes, de non expedientes, pero fagamos primeiro a aprobación inicial, fáganse as alegacións, as aportacións que hai. Creo que xa non podemos perder máis tempo. Exiso responsabilidade a todos e cada un. E digo, a responsabilidade é diferente. Falo que desde o ano 2019 ao 2024 hai un retraso injustificable e que terán na súa conciencia que responder cada un dos gobernos que estuveron en cada momento. Eso é o que digo. En base ás alusións transmitidas polo señor González, en primeiro lugar, sigo dicindo mesmo, aos veciños de Coiro hai que pedirlle perdón. Desde o ano 2019, os distintos gobernos non fixeron nada. Non trueron ni unha aprobación inicial a pleno. Nin eso. Nin eso. Cada un terá que dar as explicacións que teña que dar. E xa que fixo alusións á rúa, dígolle unha cousa. Vostede está moi interesado, e o seu grupo municipal, en que fagamos un convenio urbanístico con unha entidade privada para conquerir uns terrenos que, como moi cedo, pasan 8 ou 10 anos. E remítome á realidade de onde vai a ir o Eroski na zona da Avenida da Coruña. A día de hoxe, os veciños de Cangas poderían ter xa cedido un terreno moi preto desa zona que é urbanizable totalmente de máis de 10.000 metros cuadrados sin ningún tipo de problema. Por que non se fai? Vostede e o seu grupo e o seu goberno terán que dar explicacións, porque algo da adxudicación directa que podrían estar cedidos en menos de un mes non se fai e esperamos a un proxecto que pode tardar 10 anos. Esa é a explicación que teñen que dar vostedes. Mira, en primer lugar, Pío, o Grupo Municipal Socialista ni o Partido Socialista de Cangas ten interés en facer ningún convenio con nada e con nadie. Nós somos moi claros e aquí pusimos encima de la mesa todo lo que había que poner. Cuando se discutió el tema de la enseñanza, se discutió con todo el mundo. E nada máis. Veña, cando non vos... Entendo que a veces as cousas non son cómodas de oír, pero volvo a reiterar. É moi necesario, porque é imposible de justificar un retraso de 5 anos, o noso voto vai ser a favor, e vamos a ter tempo suficiente, todos os grupos, a veciñanza, os colectivos veciñais e outro tipo de colectivos, en facer as aportacións no período de exposición pública. Tiremos para diante dunha vez por todas, por favor. Ben, agradezo de antemán o apoio a esta proposta que é importante para, evidentemente, para a parroquia de Coiro, que ademais leva moito tempo esperando, e recollo o testigo que dice Pío e comparto en esta ocasión o seu criterio, e eu, como mandataria actual, pido desculpas polo retraso que se xa atribuible a este goberno, porque, claro, estamos, ao fin e ao cabo, causando molestia aos veciños por todas as incomodidades e sinsabores que causa o feito de ter o rueiro como leva estando durante estes anos. O importante é que hoxe vamos a dar un paso para que xa se corrixa o máis breve posible. Sen máis que engadir, pasamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a proposta por unanimidade. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, que é a proposta de aprobación inicial da ordenanza reguladora dos criterios de adxudicación, normas de funcionamento e utilización das vivendas de emerxencia social. Dou paso á concelleira. Boa noite a todas e a todos. Estamos
traendo a este pleno agora mesmo a proposta inicial, como acaba de dicir a alcaldesa, desta ordenanza reguladora que vai ter os criterios de adxudicación, as normas de funcionamento e uso das vivendas para persoas en situacións de emerxencia social. É un regulamento consensuado e traballado entre todos os partidos políticos da corporación a través de moitas reunións e revisións do propio regulamento. Polo tanto, primeiramente, dar as grazas a todos e a todas pola vosa xenerosidade e polo traballo conxunto feito polo Ben de Cangas. Este regulamento, en caso de que hoxe saia aprobado, que esperemos que sexa así, vai estar tamén, como todos os regulamentos, como dixo antes tamén a compañeira Xiana, en exposición pública para que se poidan facer as alegacións pertinentes e podería estar aprobado a finais de xaneiro, que tamén coincidiría co que as vivendas estivesen no seu pleno funcionamento. Por agora, nada máis, quedo disposta ás vosas consultas para o segundo turno. Grazas. Ben, abrimos entonces o primeiro turno de intervencións. Victoria. Ben, como as formas sí que son importantes, principalmente na administración local, decir que este expediente sí que consta das suxestións realizadas polos grupos dentro e sí consta do informe de secretaría pertinente. Tamén é certo, tal como traslada a concelleira de Servicios Sociais, o traballo feito nesta ordenanza que leva neste Concello 3 anos como borrador para poder avanzar, ano e medio no que as vivendas de emerxencia están rehabilitadas sin poder usarse por non ter esta ordenanza aprobada, e é importante indicar que, por un lado, a alternativa quere dar as grazas á familia que donou esa vivenda e a que todo o mundo coñece como a vivenda dos pobres e que tiña unha única vivenda para familias sen recursos. Actualmente, con esa rehabilitación de fai ano e medio, o que convertimos foi unha vivenda en 3 vivendas, o que nos dá a opción de todas aquelas familias con recursos baixos ou con unha situación inesperable, como pode suceder neste momento en Valencia e que todos coñecemos, por un incendio, por unha inundación, se queden sin vivenda, o Concello vai poder prestarlles esa vivenda temporalmente mentras non poidan recurrir a medios propios ou a familias ou, en todo caso, a propios recursos. Creemos que é esencial empezar desta maneira no noso Concello. Creo que é importante que un Concello como Cangas, con casi 27.000 habitantes, hoxe poida dar un paso en firme e serio na ocupación desas vivendas de emerxencia e explicar e dar como exemplo que os concellos tamén temos moito que decir sobre vivenda, que non podemos esquecernos da situación que vive moita parte da poboación vulnerable, que non deixan de ser os nosos veciños e veciñas e que moitas veces, por cuestións de competencia, deixamos de exercer a defensa, que sí que é unha función que ten que facer esta administración local. Co cual creo que estamos de enhoraboa. Si podemos queixarnos desde a alternativa ano e medio máis tarde, era innecesario esperar tanto, pero al menos preferimos tarde que non facelo, poder poñer a disposición esas 3 vivendas de todas esas familias que tanto necesitaron. Nós que vivimos a situación do COVID neste goberno somos conscientes, moi conscientes, principalmente naquela corporación, das familias que tivemos que realoxar en concellos distintos a Cangas porque non tiñamos a opción de realoxo no noso concello e porque económicamente era imposible que con un salario puideran conseguir un aluguer no noso concello. Co cual creo que a vivenda é desas necesidades básicas as que temos que defender como administración local e como administración máis cerca da nosa veciñanza, co cual, sinceramente, creo que hoxe a Corporación de Cangas pode estar ben contenta dun paso como este, porque xa era hora de que nos puxéramos neste sentido a pensar nos máis vulnerables da nosa poboación. Ben, seguinte turno. Bueno, por parte do Grupo Municipal Socialista íbamos a votar a favor. Sabíamos que era un asunto, como ben se di, de urxencia, sobre todo para esas familias que non teñan recursos e que, hoxe día, estando como están os alugueiros, é moi complicado acceder a eles, sobre todo en temas de urxencia pola falta de vivenda que temos e pola problemática que temos. Entonces, tamén agradecer, creo que a funcionaria que estuvo traballando a reo
neste expediente e que, bueno, gracias a ela pois tamén podemos chegar a tempo. Polo de agora nada máis. Turno para o BNG. Turno para o Partido Popular. Ben, boas tardes a todos. Nos damos as grazas pola doazón da Casa dos Pobres. Sen ese sexto inicial, non poderíamos contar con estas 3 vivendas de emerxencia social que hoxe temos aquí. E por fin, digo por fin, temos ante nós a ordenanza reguladora para as vivendas de emerxencia social. Un expediente que se fixo esperar demasiado. Desde marzo, que acabou o prazo de aportacións, ata este mes de outubro, que se retoma este expediente tan necesario. Temos que decir que na vida deben de primar sempre as necesidades reais da veciñanza. E ese debe ser sempre o obxectivo de calquer goberno. E cando falamos dun goberno municipal, esa máxima pois está moito máis acaída. Xa que estamos a falar de gobernar para as nosas familias, os nosos amigos, as nosas persoas, e en xeral estamos a falar de gobernar para os nosos. Entendemos a política como un servicio aos demais e esa debe ser a motivación. E o Departamento, a Consellería de Servicios Sociais de Política Social, debe ser un dos eixes de calquer goberno, porque esta consellería implica estar para os que precisan máis axuda. Os servizos sociais nun concello son a primeira man tendida dende a administración aos cidadáns, e aí empeza ás veces un camiño para cadar axuda de outras administracións, ás veces supramunicipais. E digo todo isto porque ás veces podemos pensar que como non é unha concellería das máis visibles, sí que temos que pensar que é das máis importantes para o día a día do noso pobo e de todos os povos, porque a día de hoxe cada vez son máis as necesidades e menos as posibilidades. E este regulamento que hoxe traemos aquí abre a posibilidade de que alguén que o precise poida ter un teito. Alguén que ten que sair da súa casa polo motivo que sexa, teña unha solución inmediata para poder facelo. Este é un regulamento ao que, dende logo, presentamos aportacións e temos que dicilo, agradecemos a incorporación de todas elas, aportacións que falan do período de uso da vivenda, creíamos que tiña que haber unha flexibilidade dos 6 meses iniciais, aportacións que falan dun informe preceptivo para uso eficiente destas vivendas, falamos de que os prazos para adxudicar teñen que ser rápidos, introducimos, que nos parecía importante, as persoas inmigrantes e as que poidan sofrir discriminacións ou exclusión social por calquer feito. Entón, agradecemos, repito, todas as aportacións, nos parecían todas elas importantes e entendemos que un traballo deste tipo, un regulamento deste tipo, ten que ser para os veciños, veciñas, para as persoas. E iso é o que ten que primar, ás veces, no traballo da política. Non existe maior compromiso que o traballo para mellorar as cousas e entendemos que este é o motivo deste regulamento e o celebramos e o apoiamos. Sabemos tamén que se recibiron aportacións de todos os grupos, nos alegra que sexa así, que por fin poderamos traballar todos xuntos en algo positivo e entendemos que, bueno, que unha vez este a exposición e se añadan as aportacións que aparezan por outros colectivos, podamos por fin aprobalo e, como ben dixo a concelleira, en xaneiro podemos ter por fin estas vivendas a dispor. Por ahora nada máis. Gracias. Moi ben, abrimos o segundo turno de intervencións. Señora Portas, sí. Bueno, creemos que é importante que a veciñanza sexa partícipe da política no seu propio concello para que non digan que somos algo extraño e é que certamente esta ordenanza vai estar a exposición pública e aínda hai marxe de que calquer persoa a nivel individual presente calquer tipo de inquedanza, xestión ou alegación, porque é importante a participación e porque eu creo que hoxe máis que nunca é importante e está máis candente que nunca demostrar que sempre pensamos que nunca nos vai a pasar, pero pasa. Díganlo agora, non? Os veciños e as veciñas de Valencia, que isto non nos vai a pasar, pois nos pode pasar, non? E esta necesidade a podemos cumplir. É certo que desas áreas nas que moitas veces se pensa que non ten visibilidade, pero que se supón que é unha área
que hai que traballar nela porque sí que hai xente que espera non quedar tirada por parte da administración pública nos peores momentos da súa vida e para iso ten que estar esta área. Por iso queremos recalcar que o Concello de Cangas conta ademais a libre disposición en este momento de 6 vivendas máis que se querían convertir en vivendas sociais con alugueres accesibles para a maioría da veciñanza e non alugueres desorbitados como temos habitualmente, que eso sí que é unha competencia municipal e non de cada individuo do noso Concello, que tamén pode facerse cargo de 15 vivendas máis que en este momento están baleiras sin uso e que non ten dereito a elas o Concello porque aínda non foi tramitado a recuperación desas vivendas e que para a situación que temos no noso Concello para conseguir dunha forma xenerosa o intercambio xeneracional para que os nosos mozos se queden con nós, para que o noso Concello non se convirta de xente maior porque se teñen que ir porque son incapaces de pagar o aluguer do noso Concello, temos que adquirir esas vivendas, as que nos faltan, e comezar a rehabilitalas porque teñen proxectos. Sabemos que este ano 4 líneas que existiron de fondos europeos para a súa rehabilitación non se pediron por parte desta corporación e desde a alternativa o que quere pedir é que, evidentemente, non van entrar os cartos se non se piden. Os proxectos están feitos, son necesarios. A nosa veciñanza moza se está indo deste Concello porque é incapaz de poder cubrir o aluguer existente actualmente. Non lle dá para pagar o aluguer e para vivir. O Concello ten a responsabilidade como administración máis cercana de poder darlle unha posibilidade de mercado de vivenda aos veciños e as veciñas. Solamente desde a alternativa a dar grazas aos servizos sociais porque sabemos que non soamente axudaron na redacción desta ordenanza, sino que somos conscientes de que unha vez que esta ordenanza entre en vigor, a eles se lle supón un incremento no seu traballo que é a xestión, controle e informe de forma constante e continua desas vivendas, ademais das vivendas que se poidan sumar, co cual desde aquí eu quero lle agradecer a ese gran equipo que hai, que pelexaron e traballaron moito nestas vivendas e na ordenanza que xa existe como borrador das vivendas sociais. E tamén quero darlle as grazas a un colectivo de xente nova que ten este Concello, que teña unha cooperativa de vivenda porque ven que as administracións os deixan de lado por ser xente nova e non chegar os seus recursos para poder alugar neste Concello. E están intentando crear unha cooperativa de vivenda para non irse do seu pobo, donde queren vivir, co cual certamente, para que non digan que a xente nova non ten iniciativas, que a xente nova non quere quedarse e que a xente nova solamente se dedica, pois eso, ao teléfono, o cual parabéns e contentos de que a nosa xente nova realmente teña iniciativa nese sentido e estean preocupados pola vivenda. Agradecemos que por fin veña esta ordenanza a este pleno. Seguinte de turno. Sí. Nada, eu simplemente reiterar o agradecemento a todas as persoas que traballaron no regulamento, como ben dixeron pois, as compañeiras Loli e Victoria. Unha cousiña só por aclarar, hai que ter un pouco de cuidado a hora de mirar as subvencións, porque, por exemplo, non sei que estivemos mirando esta, digo porque saiu no periódico e tivemos que, bueno, falar un pouquiño do tema. Esta subvención, o sea, estas vivendas de emerxencia, díxose que se podía pedir unha subvención e nos, bueno, pues, comentando pues, con secretaría, no, con diversas funcionarias de servicios sociais, vimos que non se podía porque era como un recurso habitacional distinto. Explícome. Estos son vivendas de emerxencia, como ben comentou eso, pues, Loli e Victoria, e realmente esta subvención da que estábamos falando era para persoas sen fogar. É outro tipo de recurso habitacional, como, por exemplo, pois, albergues que pois, sí que teñen Vigo, non? Entón, falando con moitas funcionarias, e sobre todo pois, coa que levou máis o regulamento, ela dicíanos que nós non podíamos obter esta subvención porque non tiñamos a ratio, bueno, unha porque as vivendas non son de sinfogarismo, senón que son de emerxencia, e dúas porque non tiñamos a ratio, aínda que as que quixéramos considerar senfogarismo, non daríamos a ratio para que se nos dese esa subvención. Entón, obviamente, todos os cartos de outras administracións son moi ben recibidos, obviamente,
pero neste caso, non, que non sei se estaba facendo a concelleira a referencia a esta subvención en concreto, pois non se puido pedir. Polo demais, nada, eso, reiterar o agradecemento, parece que vai sair adiante esta proposta inicial e agrademos pois, que en xaneiro pois, podemos estar todas xuntas pois, celebrando que existe este recurso e seguir, obviamente, como comentastes antes, traballando todas xuntas, todos os partidos a prol de Cangas, pois, por exemplo, con estas vivendas sociais que comentaba a concelleira Portas. Moitas grazas. Moi ben, turno para Dolores Armelo. Ben, bueno, nos o que pedimos, e o pedimos dende a humildade, é que primen sempre as necesidades dos veciños e das veciñas, porque entendemos que para iso estamos aquí, tanto hoxe como cada un dos días ou dos momentos nos que cada un de nós está representando o Concello de Cangas. Dende marzo ata novembro, home, pois é un período longo, pero que non volva a pasar, que non se volva a dar esta circunstancia. Pola nosa banda, esperamos de que por fin Cangas conte con este regulamento, que estas vivendas por fin podan cumprir co seu cometido. Nos hoxe aquí non estamos para ver quen ten máis mérito, para escoitar reproches, non nos interesan os motivos tampouco do laxus de tempo. Hoxe estamos aquí para avanzar e dar unha solución moito máis requerida do que podamos creer. Unha vivenda de emerxencia social anuncia un problema moi grave na vida de alguén. Así que tratemos que máis cedo que tarde estean a dispor dos usuarios estas vivendas, porque iso sí que sería un bo exemplo, tanto de nós como corporación, como da Consellería de Servicios Sociais, nada máis. Ben, moi ben, pois rematados os turnos de palabra, vamos a proceder a votar para poder efectivamente dar un paso adiante con un tema tan sensible e tan importante como este. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Ben, pasamos ao punto quinto da orde do día, que é a proposta de nomeamento de representantes en órganos colexiados da mancomunidade. Bueno, este é un punto bastante de trámite. Bueno, este paso simplemente responde a un cambio de representantes públicos, en este caso da concelleira, a sustitución da concelleira Iria Malvido polo concelleiro que a sustitúe, Eugenio. Bueno, non abro o turno de palabras, se alguén quere facer calquera comentario, logo votamos como normalmente. Aurora, Victoria, queredes vos comentar algo, sí? Bueno, pola nosa parte, boas noites a todos. Nada, entendemos que é un trámite, que é un cambio de cromos, como estamos a falar, pero, bueno, tamén queremos decir que por parte da comunidade estamos esperando pois novos proxectos que son moi importantes para a veciñanza. Entonces, bueno, pois creo que tamén hai que darlle máis importancia a isto e ver cando chegan esas boas novas de contratación, de propostas, de un ente que está por encima noso e que tes o placer de dirixir. Por a nosa parte, nada máis. Moi ben. Pois, entonces, pasamos a votar o punto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben. Non, por má... Sí, a abstención deles. Eso non existe. Bueno. Pero non existe ese. Non o inventastes vos. Bueno. Queda aprobado por 11 votos a favor, en todo caso. Damos paso ao seguinte punto da orde do día, que é a moción que presenta o Grupo Municipal do Partido Socialista sobre mellora do transporte público cara aos hospitais. Esta é unha moción que se trae recollida tanto do colectivo dos traballadores do Meixoeiro e do Álvaro Cunqueiro e tamén apoiada pola Voz da Sanidade. Non sei se van a ler eles a moción. Relativos, entonces dou paso á propoñente. Bueno, como xa ben dixo
a alcaldesa, bueno, é unha proposta que as traballadoras da sanidade pois, nos fixeron chegar, que, bueno, que se uniu a voz da sanidade como non podía ser de outra forma. Entonces, bueno, vou na ler eu para que todo o mundo seiba un poquinho do que vai. Na actualidade, o Sergas consta para a prestación de atención hospitalaria na área sanitaria de Vigo cun complexo hospitalario universitario, sendo eixos principais do mesmo os hospitais Álvaro Cunqueiro e Meixoeiro. O complexo hospitalario universitario de Vigo atende a poboación dos concellos da área de influencia que ten asignada, regulado polo decreto 134/2019 do 10 de outubro, proporcionando cobertura a unha poboación de 500.666.626 cidadáns, pertencentes a 26 concellos. Entre outros, os concellos de Cangas e Moaña atópanse circunscritos á área sanitaria de Vigo. E segundo os datos publicados polo Instituto Nacional de Estadística para o ano 2021, estes municipios acadaron unha poboación de 26.708 e 19.496 persoas, respectivamente, o que fai un total conxunto de 46.204 como poboación de referencia. O Servicio Galego de Saúde formalizou con data 1 de setembro de 2014 un concerto coa entidade hospitalaria Povisa S.A. para a prestación dos servicios de asistencia sanitaria especializada incluídos na súa carteira de servicios a poboación beneficiaria da Seguridade Social e protexida polo Servicio Galego de Saúde, que libremente o elisa, asignada aos centros de saúde dos concellos de Cangas, Moaña, Baiona, Nigrán, Gondomar e aqueles outros que determinen o Concello de Vigo. Dende aquela data, cada ano publícase no DOC a resolución do Servicio Galego de Saúde pola que se abre o período de elección de previsor da asistencia sanitaria especializada na área sanitaria de Vigo. En este proceso, a veciñanza de Cangas pode escoller libremente onde desexa recibir asistencia sanitaria, no complexo hospitalario universitario da Xerencia da Área Sanitaria de Vigo ou na área dos hospitais Povisa. Nas últimas convocatorias do proceso, está a registrarse un incremento considerable no número de solicitades da veciñanza de Cangas a favor da sanidade pública. Neste último, de outubro de 2024, observouse un aumento destacable e unha maior incidencia de solicitudes cara ao complexo hospitalario universitario, reflectindo unha clara tendencia cara á elección da sanidade pública por parte dos residentes de Cangas. Por outra banda, na zona do Meixoeiro existe, ademais do hospital, varios centros de ensinanza de Manuel Antonio, Ricardo Mella, Valentín Paz Andrade, Escola Universitaria de Enfermería e residencias de atención integral a persoas maiores. Dúcias de persoas residentes no Morrazo desplázanse diariamente aos nosos hospitais públicos de referencia, Meixoeiro e Álvaro Cunqueiro, para desenvolver a súa actividade profesional, formativa e asistencial. Actualmente, moitos destes usuarios vense obrigados a recurrir ao seu vehículo particular, con todos os persuicios que isto conleva, posto que o servicio de transporte non cubre as súas necesidades. Todas estas persoas son usuarios potenciais do noso transporte público que se perden e non constan a día de hoxe nas estadísticas de viaxeiros. O percorrido actual desta liña de transporte sae da AP9, Estación Intermodal, Alfonso XIII, Rotonda Isaac Peral, García Barbón, unha serie de paradas que o que fan é que sae de Cangas dende as 2:20 e chega ao Álvaro Cunqueiro ás 3:05, duración de 85 minutos. Saída de Cangas ás 8:30, chegada ao Cunqueiro ás 10, duración 1 hora e 10 minutos. Volta a saída a Cunqueiro 8:15, chegada a Cangas ás 10, duración 105 minutos. Saída do Cunqueiro 10:15, chegada a Cangas 11:30, duración 75 minutos. Segundo empregado, 1 hora e cuarto. No mellor dos casos, nun trasecto de 38 km. Con estes tempos de percorrido, o servicio de transporte volvese ineficiente ou non funcionar de xeito adecuado. A hora da entrada das diferentes quendas de traballo dos hospitais Meixoeiro e Álvaro Cunqueiro son de tarde ás 3, noite ás 10, e podense apreciar que a hora de chegada do autobús non atende as necesidades que con el se pretende cubrir, pois non permite cumprir os horarios de entrada nos hospitais de traballo do Álvaro Cunqueiro. Ademais do anterior sinalado,
Compre mencionar que no mes de xaneiro do 2025, tras a retirada das luces do Nadal en Vigo, está previsto que comecen as obras na Avenida de Madrid, o que previsiblemente causará importantes retrasos nos horarios e percorridos que transcorran por esta rúa. As administracións públicas teñen por objetivo facilitar a mobilidade das persoas en termos de igualdade, seguridade, calidade, eficiencia social e sustentabilidade económica, financiera e medioambiental, así como fomentar e potenciar o emprego prioritario do transporte público en calquera dos seus modos, facilitar a intermodalidade do servicio e a súa accesibilidade ás persoas, de xeito que se potencie a súa concepción como unha alternativa sostible fronte ao transporte particular. Por todo anteriormente exposto, o Grupo Municipal Socialista solicita a adopción dos seguintes puntos de acordo. Faise imprescindible dispoñer de autobuses directos aos hospitais públicos dende o Morrazo cunha frecuencia que cubra as necesidades da veciñanza, pois estes hospitais están a unha distancia de entre 30 ou 35 kilómetros. 2. Que dende as administracións públicas con dependencias na materia, nomeadamente Consellería de Mobilidade, establezan unha liña de transporte público directa entre o Morrazo e os complexos hospitalarios Meixoeiro e Álvaro Cunqueiro, cunha duración estimada inferior a unha hora e cuso percorrido transcorra pola AP9 a 55, Meixoeiro, AP9, AG57, VG20, Álvaro Cunqueiro, con horarios de saída de Cangas ás 2:20 e 8:30 e dende Álvaro Cunqueiro ás 8:15 e ás 22:15. Polo de agora nada máis. Ben, abrimos entón o primeiro turno de palabra. Señora Prieto. Sí, boa noite. E vamos a apoiar totalmente o que está aí, a petición que está feita, que acaba de ler a concelleira Sagrario. Señora Portas. Ben, bueno, diremos de antemán que evidentemente a alternativa o vai apoiar, pero sí que atopa algunha contradición dentro, porque nun principio fala da veciñanza, pero realmente no punto de acordo exclusivamente se fala do horario dos profesionais e das profesionais que traballan neses centros sanitarios, ben? E que o horario que se marca evidentemente non axuda a veciñanza de Cangas. Bueno, se supón que tiñamos que saber que se acepta ou non se acepta a moción do Partido Popular para ver se podemos decir algo, pero non se fixo comentario, co cual nós, como alternativa, vamos a seguir coa mesma línea. Evidentemente, a alternativa vai apoiar esta demanda porque cree que o ten que facer, porque, además, teñen razón en demandar esa línea e da forma que hai. Sabemos o conflicto que existe e desde o tempo que existe ese conflicto, pero non queremos esquecer en ningún momento os veciños e as veciñas tamén, que ademais destes profesionais fan uso dese transporte. Quero recordar que o horario de autobús, algúns deles que van ao Álvaro Cunqueiro pasando por Bouzas, como é Monbús, lle leva unha hora e media. Pasando pola universidade, que suele ser habitualmente Cerqueiro, que é quen colleu o lote de Cerqueiro, pois máis ou menos 1:20, 1:30. Quero recordar que o Concello de Cangas, en este momento, máis ou menos, con un censo de 26.800 habitantes, estamos falando que temos en este momento aproximadamente unhas 6.000 persoas maiores de 65 anos e que no período de 4 anos máis, que non parece tanto, pero que para a poboación é enorme, vamos a pasar de ter persoas maiores non solamente 6.000, sino que vamos a ter 9.600. Pasaremos a ser deses concellos que se consideran de poboación maior, porque estamos falando dun 35,9% da nosa poboación que non vai facer uso do seu vehículo privado e que, en todo caso, necesita líneas regulares de transporte que os leven con diferentes horarios a esas consultas aos diferentes centros de saúde. Líneas de transporte que poden ser, evidentemente, nas horas puntas utilizadas polas profesionais e os profesionais, pero que é necesario e se fai imprescindible poder cubrir tamén a necesidade de veciñanza. Podemos, ademais, decir que o Hospital Meixoeiro non existe directamente un autobús e que, en todo caso, a nosa xente maior e incluso a xente con mobilidade reducida, a cual non estou metendo nese porcentaxe e que tamén é un porcentaxe moi elevado,
Se ven na obriga de coller o barco 30 minutos, máis coller un Vitraxa que non é exactamente no mesmo punto, con lo cual se teñen que trasladar con esa mobilidade reducida outros 55 minutos máis de camiño hasta a porta da consulta. Ben, temos que pensar, igual que na punto anterior pensamos na xente máis vulnerable do noso concello, neste punto temos tamén que pensar nas persoas máis vulnerables. A Alternativa vai apoiar a moción, cree que non está completa e animamos o Grupo Socialista, que xa que truxo que esta moción, pois que traiga outra falando para a veciñanza e cubrir esa necesidade. E recordamos a esta corporación que no 2025, si mal non quero recordar, é cando a Xunta de Galicia volverá a sacar por lotes as líneas regulares de autobuses aos diferentes sitios, ademais dos centros educativos, que nese momento o Concello e a Corporación Municipal ten a potestade de presentar alegacións ou subsanacións a ese lote que saque de licitacións e que faga propostas, co cual non está mal a emenda que fai o concelleiro do Partido Popular, máis menos na idea xeral, non a veces na profundidade, pero sí na idea xeral, de que sí que esta corporación a que podría, en todo caso, aportar en ese momento, nese lote e antes desa licitación, a demanda e a reiteración, que con esta moción tamén a vamos a avalar, evidentemente, de que se subsane o número de líneas de autobuses que están afectando a Cangas. Porque non solamente están afectando e están recortando as líneas con respecto aos centros sanitarios, sino que, ademais, temos neste momento centros educativos no noso concello que están sin líneas de autobuses e que os seus pais teñen que pagar ese autobús. E iso non é normal cando non está a pasar no resto da Galiza. Ben, Antón, ela pecha como propoñente da moción. Boa noite a todos e a todas. Evidentemente vemos apoiar a moción. Tamén indicar que consideramos que efectivamente non é suficiente para solucionar todos os problemas de transporte e mobilidade que temos desde Morrazo con Vigo. Isto é necesario, pero non é suficiente. Debería haber esta liña que se está solicitando, debería haber unha liña tamén directa para a universidade, porque por algunha decisión dificilmente justificable, en algún momento a Xunta decidiu que había que xuntar as dúas liñas, co resultado de que na actualidade se tarda moito máis en chegar e en ocasións incluso non caben os usuarios no autobús e algunhas das paradas hai que saltalas porque non pode subir a xente aos autobuses que van ao Cunqueiro e á universidade, que son os mesmos. Entonces, habría que ter liñas separadas para as dúas cousas e, evidentemente, ter tamén outras liñas que vayan ao centro da cidade. Entonces, dúas liñas que se salten ao centro da cidade e outra liña que vaya ao centro da cidade. Eso sería o necesario. Entonces, apoiar esta, evidentemente, porque é unha das cuestións necesarias, e intentar aumentar tamén esas outras, unha liña directa á universidade e outras ao centro de Vigo. Por lo tanto, eu creo que sí que podemos traer en algún momento novas mocións para propoñer esas outras dúas liñas. Sobre a proposta que nos pasou o Partido Popular, non sei se a van manter ou non, solo xa explicarán, solo quería saber na súa solicitude de realización dun estudo pormenorizado, me gustaría saber quen ten que realizar o estudo para facerme unha idea mellor de cal debería ser a nosa postura. Ben, o turno para o Partido Popular, a ocasión de explicar a emenda, cando remate fago un receso para tomar a decisión sobre a propia emenda, quizás o colectivo, cando faga o receso, logo, se queres, queda fora de sesión e podedes comentar. Boas noites de novo a todos. Por a nosa parte, creemos que hai que ser un pouco máis ambiciosos neste proxecto. Vale? Al final, traemos unha emenda de sustitución. Os puntos están claros, pero penso que pode darse a situación e mellorar os servicios, non? Estamos falando de situacións que a población, como ben comenta Victoria,
nos próximos anos vai a envejecer. En esa parte, bueno, pois vai a ser un volumen de xente, vale? Como hoxe pola mañán estuve falando, que ese volumen de xente, tanto o Hospital Álvaro Cunqueiro como Meixoeiro, ou en Povisa, que está vendo movimento de poboación do Morrazo que está deixando Povisa para irse ao Álvaro Cunqueiro, está claro que vamos, ao mellor, os recursos que se están dispoñendo ahora non son os suficientes para os próximos anos. Penso que é o momento de ser ambiciosos e preparar un estudo, un proceso de tal. Entonces, eu presento, o Partido Popular presentamos unha emenda de sustitución onde exponemos os seguintes motivos. O acceso eficiente e cómodo aos hospitais públicos da área de Vigo, como Meixoeiro, Álvaro Cunqueiro e Povisa, é unha prioridade para a veciñanza do Morrazo. No obstante, para garantir que as decisións adoptadas respondan ás necesidades reais da poboación e teñan en conta as distintas posibilidades de transporte dispoñibles, consideramos imprescindible realizar un estudo previo. Este estudo debe valorar as opcións existentes e as vías máis adecuadas de colaboración entre as distintas administracións públicas competentes, garantindo unha planificación eficiente e sustentable. A proposta de acordo, o Concello de Cangas solicita a realización dun estudio pormenorizado que avalíe as necesidades de transporte público para os usuarios dos hospitais públicos Meixoeiro, Álvaro Cunqueiro e Povisa, dende a comarca do Morrazo. Este estudo debe analizar as distintas opcións de transportes público disponible, incluindo autobuses interurbanos directos ou indirectos aos hospitais, servicios marítimos de transporte, como pode ser o barco, e as conexións coa rede de transporte urbano de Vigo, Vitrasa. O estudo tamén deberá contemplar a coordinación necesaria entre as distintas administracións públicas competentes, a Consellería de Mobilidade da Xunta de Galicia, os concellos de Cangas e Moaña e o Concello de Vigo. O acordo resultante deste estudo deberá ser presentado para a súa valoración polos grupos políticos con representación no Concello de Cangas, no Concello de Moaña, no Concello de Vigo e na Xunta, co obxectivo de desenvolver unha solución consensuada e axustada ás necesidades reais da poboación. Esa é a nosa moción. Estamos... É a proposta que facemos, creemos que é o momento de ser ambiciosos, os novos contratos do 2025 creo que hai que analizaros e ver o que se pide. Eu entendo esta situación, aquí podemos, non lle quero chamar parche, vale? Pero é unha solución concreta a unha acción concreta de dous autobuses. Entón, eu penso que aquí hai que ser ambiciosos, hai que ter miras máis elevadas, ter xa un plan de transporte que cubra todos os obxectivos que necesitamos dende o Morrazo aos hospitais que ao final están no municipio de Vigo. E de momento, pola miña parte, nada máis. Ben, como os decía, abrimos un pequeno receso.
Igual, que eu falo, depende falar, do que fai falta, iso pero hai máis ruido do que che parece. Non me fai falta. A ver, eu son traballadora do Álvaro Cunqueiro, levo desde o 2015 ali. Nos antes chegábamos un pouquiño antes a traballar, agora é inviable ir por Vigo. Conseguimos o ano pasado que a Xunta nos fixera caso e desdoblaron as dúas liñas despois de moitas escritos, de moitas reunións, reuníndonos con eles, e ao final, pois bueno, se fixo. Seguimos loitando porque hai xa un transporte que vai a directo aos hospitais, porque non só, isto funciona, non só vamos traballadores, iso vai en relación ao que comentabas, pacientes, utilizan esas líneas, xente que vai a visitar os seus familiares, xente maior que non ten que nos leve os seus fillos, xente que vai a radioterapia, o meixoeiro, e que se topan super mareados, perdón, é que teño un tono de voz que xa o mellor isto non me fai falta. Entonces, eu que quero decir é que levamos de 2015. Me parece ben que fagan os estudios que queiran, todo o que queiran, pero nós non estamos chegando a tempo ao noso posto de traballo e a xente, os pacientes, están chegando mareados despois de facer un percorrido por Vigo que é vergonzoso. O outro día decía un señor dentro do autobús, e sigue dicindo, e non dixo nada atrás, e ora outro día volveu a dicilo unha señora maior, que é vergonzoso. Donde estamos? É que estamos en Europa e que teñamos que facer ese percorrido. Vergonzoso. Que non estamos en Janjarchistrán, nin na India, nin donde sexa. Estamos en Europa e temos que loitar por un transporte público e digno para a nosa cidadanía, para os nosos concellos. Iso para empezar. Sí, de 2015 estamos abertos. Antes ainda chegábamos máis ou menos, pero que agora nos estamos abandonando. Mira, unha cousiña quería comentar. Nese estudio pódese ao mellor observar que agora nos pola tarde o autobús vai medio libre e casi non se usa. Pola mañán vai cheo, así como vai o que vai polo centro, pero pola tarde vai libre. Eu agora só abandonei tamén, porque non podo chegar todos os días ao meu posto de traballo ás 5:10, porque eu entro ás 3, pero eu ás 3 menos 10 teño que estar no meu posto de traballo para coller un cambio, que teño que falar de cada persoa, de cada paciente, o que lle pasa, o que lle ocurriu en turno, que estamos traballando con persoas, non estamos nunha cadena con paquetes. Iso é moi importante que o saibades, non sei, para todos os políticos, iso é moi importante. E mobilidade, non sei se estará disposta a facer os estudios, non digo que non. Ai, non me quites fotos. Ai, Dios. Que, vamos a ver, a mobilidade estará disposto, pero a que nos vai a levar a isto? A que vai o autobús libre hasta o Álvaro Cunqueiro, que nós non puidamos usalo? Nós estamos abandonando. O outro día iban 3 persoas no autobús, cando antes iba solo. O ano pasado hubo momentos que se precisaron 2 líneas pola tarde. 2 autobuses ainda quedou xente en terra e este ano é inviable. E ainda non empezaron coa Avenida de Madrid. Cando empece coa Avenida de Madrid, entonces apague e vámonos. E eu penso que máis estudios, poden seguir facendo máis estudios. A mí me parece moi ben que se fagan, que se poñan moitos autobuses, porque tendrá que ser así. Vai ser os autobuses que nos van a levar aos nosos centros hospitalarios. E son os centros que temos, non temos outros. Entonces, e os pacientes, sí, claro. Entonces, ao mellor non solo, nós estábamos pedindo ese transporte porque no Morrazo traballa moitísima xente e temos que levar os nosos coches. Unha persoa que sale da súa casa ás 8 da tarde para coller un transporte ás 8:30 e chegar ao día seguinte ás 10 da mañán, que vos parece? Despois dun turno de 10 horas de traballo. Non sei. Bueno, eu creo que xa quedou suficientemente claro. Vale. Sí. Bueno, eu solamente que poida ser eso, que se necesite o estudio todo, pero ao mellor non máis dunha liña, ao mellor se necesitan 5 ou 6.
ou 7 ou 8. Moi ben, damos por... Bueno, agora sí, damos por rematado o receso, volvemos a quedar en silencio. A propoñente ten que decir se se acepta ou non a emenda e daríamos paso ao segundo e último turno de intervencións. Non se acepta a emenda, damos paso ao segundo turno. Señora Prieto non intervén, señora Portas. Ben, a señora Portas antes non dixo que non foran usuarios. Dixen que para os usuarios non é o número suficiente. E comparto que non va de subir polo Lajares remando depois de coller o barco, pero é exactamente o mismo que lle pasa aos usuarios, ben? Queremos deixalo claro. Entón, nós o que trasladamos é que este Concello ten unha mesa que lle chama mesa de mobilidade para estas cousas e estes recesos e estas conversacións que era normal que viñeran antes que discutilas en este momento desta forma. Ben? Porque o pleno acabará sendo ás 12:30 da noite. Non, que tedes moita razón de falar e tedes dereito a participar nesa mesa de mobilidade, donde todos os grupos podemos aportar ideas ou o que sexa. Temos que decir que é certo que a Xunta de Galicia cada vez que saca o lote de líneas regulares e indica por que se saca unha ou se pon outra, e o fai principalmente no tema dos centros educativos, indica os datos de por que os quita, con lo cual aí o mellor, se o Concello quere solicitar, pode solicitar o informe de os usuarios que se supón que van nesas líneas. Igualmente recalcar, o dixen na primeira intervención e o interpreto agora, a Xunta quita por lotes as líneas, e máis, comentei antes que hai un lote que colleu Monbús, que nos afecta o Morrazo, e hai un lote que colleu Cerqueiro. Ben, neses lotes hai líneas que evidentemente son 200% eficiente, máis que eficientes económicamente, e hai líneas que o mellor vai menos xente. Pero iso non significa que a empresa vai a perder porque a administración sempre lle vai a pagar. Entón, que non nos digan que non son eficientes. Non son eficientes para as necesidades que ten este Concello. E eu me sinto no obrigo de decirvos e reiterarvos que a Alternativa vai a aprobar a moción tal como está, que certamente lle trasladamos ao Grupo Socialista porque que non la fai chegar, que é totalmente insuficiente, eso non quer dicir que isto non se aprobe. Pedimos, porque estamos de acordo con analizar e ver se as líneas son suficientes ou non, e facelo mediante toda a corporación, co cual tamén collo guante votado polo concelleiro do Partido Popular, porque eu creo que a participación veciñal e o acordo entre a corporación pois dan cousas tan bonitas como o punto anterior, que se convoca a mesa de mobilidade, que se traiga os colectivos afectados que podedes participar nesa mesa de mobilidade, que pidamos os datos á Xunta de Galicia porque os ten dos paquetes tanto de líneas regulares, que é este caso, como os paquetes dos centros educativos, e valoremos cal vai ser a emenda ou a proposta que se vai facer desde a mesa de mobilidade deste Concello a ese plan que a Xunta vai sacar no ano 2025. Non esperemos o día que a Xunta colga a licitación no página web porque entón xa non hai marcha atrás. Esa é a cuestión. Entón, reitero, creo que o fondo da petición non é nada mala, o fondo, que o temos que facer nunha mesa de mobilidade, non neste pleno, que parece que non estamos de acordo coa moción, cando estamos totalmente de acordo e o dixemos todos, pero se fai insuficiente, recalco. Nós temos que pensar en todo o mundo, vamos todos pa maiores, todos. A mobilidade reducida é complicada, e igual que pa vos é complicado coller o barco e depois subir a remos polo Lajares, pois comentastes antes anteriormente que hai certas doenzas, ou cando a xente vai aos centros sanitarios é porque está mal. Empecemos desde aí, dá igual a idade, verdade? Bueno, pois non está para montarte nun vitrasa unha hora, depois coger el barco, depois el temporal, depois que non haiga marea baixa, porque a xente con mobilidade reducida non pode subir coa cadeira de rodas en Cangas, porque non dá accesibilidade ao Pantanán, etc, etc, etc. Co cal, convoquemos a mesa, pidamos desde a corporación ou desde o Concello os datos dos que falamos, e presentemos unha emenda a ese plan que posiblemente apareza por parte da Xunta no ano 2025 e fagamos de verdade un traballo eficiente. Por aclarar, non sei de onde saca a información de que vai haber un plan no ano 2025. A Xunta
presentou un plan de transporte que se licitou por 10 anos no ano 2020. O ano 2025 son 5 anos. Non vai haber nada o ano que ven. É dicir, no ano 20 era o momento de presentar o que se quixera presentar por parte do Concello de Cangas. Ese momento pasou, non o digo a modo de reproche, pero quero dicir, é unha licitación que se fixo por 10 anos, o sea, que dicir, o ano que ven non se vai a revisar nada deso, o cal non quer dicir que nos poidamos mandar á Consellería de Mobilidade pois todas estas peticións que vamos a enviar, pero quer dicir, os plans que se negociaron e que se pactaron coas súas liñas e os marxes, etcétera, se negociaron a 10 anos. O ano que ven non vai haber nada do que se está falando. Eu digo para aclarar, porque senón parece que vai haber unha oportunidade aí que non é, o sea, non toca para o ano que ven. Solo quería, sí. Simplemente por alusión, sobre o ano 20 sí que se presentaron alegacións a ese plan, porque principalmente 2 coles quedaron sin 2 líneas regulares porque os seus papás preferían levar os nenos nos seus coches particulares e iso supuxo unha baixa, por eso sei que existe ese estudio. Sabemos que houbo a reclamación porque a fixemos nós e en todo caso digamos que é o Concello, a Corporación e a Mesa de Mobilidade a que pode en todo caso facer esa proposta a Xunta. Xa lle dixen antes que eu creía que era o 25, pode ser máis pa diante, pero que en todo caso, e nese período de tempo, claro que se pode pedir a revisión, evidentemente. Sí, sei que se fixeron, que decir que no momento era no 20, pois logo tocará no 30. En principio, é algo que pase calquera cousa e, bueno, porque todo pode pasar, pero, bueno, seguindo os prazos, ese é o momento. Seguimos co turno de palabras. En realidade non. Mira, cando logo chegue turnos e preguntas podedes volver a decir o que irades, pero se non temos que disciplinar un poquinho pleno. Que o diga algunha compañeira cando rematemos, sí? Non, porque é que senón non pode ser, sinto. Vale, pois que yo comente ela, pero damos paso ao segundo turno de palabra, o seguinte turno de palabra neste caso. No, ela pecha como propoñente. Ola, de novo, bueno, o Grupo Municipal do BNG vai manter a mesma postura defendida na anterior intervención. Entendemos que non son propostas incompatibles, a sustitución que propón o Partido Popular eliminaría a proposta que se fai desde o colectivo que presenta a moción neste caso e non estamos de acordo. En todo caso, o que hai que facer é aprobar, que é o que imos facer desde o noso grupo, a proposta que se fai e facer máis propostas, se é necesario un estudo previo, pois nos parece correcto facer un estudo previo para facer despois propostas que realmente melloren o resto dos problemas que ten o transporte público desde Cangas e desde Moaña cara a Vigo. Xa o sinalei na intervención anterior, hai que solucionar o transporte aos hospitais, pero hai que solucionar tamén unha mellora no transporte á universidade e no transporte ao centro de Vigo. Entón, se este estudo se faga desde a Mesa de Mobilidade ou pode facerse desde a propia Consellería, suxire algunha mellora nese sentido, tamén será apoiada evidentemente polo grupo do BNG. Pero, desde logo, queremos manter a proposta inicial porque a que se fai desde o Partido Popular significaría eliminar a petición que fai o colectivo. Entonces, non estamos de acordo. Ben, seguinte turno ao Partido Popular. Sergio, sí. Bueno, despois do receso, quero pedir disculpas aos colectivos, porque aquí ao final a moción ven propostas por un partido, non ven por un colectivo, vale? Por iso fai sangádega, ou, como falamos aí, que podese ser unha achega. Pero, bueno, cada un aquí xoga o seu partido e sabe o que ten que facer. Dende o noso partido vamos a apoiar esta moción, vale? O único que queríamos era ser máis ambiciosos, vale? Porque ao final sempre estamos poñendo parches. É o único que sabemos facer. Cando hai lume en algún sitio, vamos cunha mangueira e apagamos. Non facemos un estudio que sea
o necesario para 10 anos, 15, 5, o tempo que sexa. E ao final, está ben que falemos do morrazo aos hospitais, pero hai distintas maneiras de chegar a eses hospitais e non só é cun autobús, vale? Porque o Concello de Vigo é unha parte implicada neste tema tamén. Vale? Que os hospitais están en Vigo, non están en Cangas, nin en Moaña. Entonces, pola nosa parte, vamos a apoiar esta moción do colectivo. Vale? Pido vos disculpas por que a moción viu por parte dun partido político, non dun colectivo. E coa intención de ser máis ambicioso e que o Concello de Cangas por fin empece a traballar vendo no futuro, non apagando lumes. E por a miña parte, nada máis. Bueno, primeiro, quería deixar claro unha cousa da moción. Sí que é certo que aquí se pide tamén para a veciñanza. O punto número 1 sí que o di, para deixar claro, porque, inda que trouxo este partido, deixou moi claro que isto viña por persoal sanitario no seu nome e pola voz de a sanidade. Entonces, esta moción vai para todos os veciños e as veciñas, non só para os traballadores. Como xa dixo a compañeira, inda que non no seu receso, aquí hai persoas pois que queren acceder ou ir aos hospitais pola tardanza que ten o autobús, pois é moi complicado e moitas veces ten que ir en coche. Por outra banda, estarei encantada de achegarvos a reunión da mesa de mobilidade, pero este goberno non fai parches. Non fai parches. Si temos ao mellor que ir á área sanitaria de Vigo é porque os centros de saúde se están pechando ou porque non temos o centro de saúde no IO cando os terreos están cedidos desde o 2019 ou desde o 2009. Ao mellor tendríamos que pensar en iso, que para certas cosas ao mellor non tendríamos que coller autobús algúns dos veciños. Entonces non só facemos parches nós. Poñer os terreos, esa está. Perdón, creo que debería de informarse. Os terreos en IO xa están dende fai bastantes anos. E por si fora pouco, cerranos o consultorio de IO, porque é suficiente o de Aldán para a veciñanza. Co transporte tan bo que temos. Polo de agora nada máis. Ben, pois rematados todos os turnos de intervención, só quero facer unha pequena reflexión antes de pasar a votación, e vou a ser moi breve, ou todo breve que poida. Despois de que nas dúas mocións anteriores estábamos falando de que había que ser resolutivos e darlle para adiante, nos vemos aquí con unha emenda que en realidade o que está propoñendo é, vou decirle ao palangre, porque a mí sempre me sale moito esa expresión, quer decir, se pide un estudio, pero realmente estes usuarios xa nos están traendo unha proposta absolutamente pormenorizada, teñen estudiadísimo o que necesitan, non necesitan facer máis estudos. O mellor outros colectivos podrían facer outra aportación, pero xa que máis concreción queremos, e non se son as paradas, os horarios, eu xa non sei que máis se pode concretar. Encargar un estudio, os estudios costan cartos e sobre todo que levan moito tempo, ademais e sobre todo se se quere que se coordine con 5 administracións. Francamente, quer dicir, se falamos de que non debemos de perder o tempo, por favor, non digamos que non queremos perder o tempo en un momento e ao minuto seguinte decir todo o contrario. Esa era a reflexión que quería compartir. Veña, dalle. Cando veña outro colectivo, porque teña tamén outras urxencias, volvemos a facer o mismo, en vez de facer un estudio e ver o longo prazo. Nada máis. Esa é a miña reflexión. Ben, e xa respondo a esa reflexión, pero que era o seguinte e último que iba a dicir, porque usou o tema de apagar un lume. Pois para apagar un lume hai que ter un plan de emerxencia.
Este sería algo parecido, que dicir, este é o lume que ten esta xente e hai que apagalo, é unha necesidade concreta que teñen. E non se trata de, digamos, de non ter planificado. Primeiro que o Concello de Cangas, como concello, como todos os concellos, salvo aqueles que teñen máis de 200.000 habitantes, non teñen competencia en transporte. Ou 50, perdoa, Pío, tes razón. Non temos competencia en transporte. Polo tanto, todo ese traballo previo de planificación que o ten que facer é a Xunta de Galicia. Igual que as necesidades sanitarias do Concello non as fai o Concello, as fai a Xunta de Galicia, que é a que ten a competencia. Así que, por favor, deixamos de cargar os concellos, que bastante traballo teñen xa, con competencias que non son propias. Entón, esta xente ten esta necesidade, a nosa responsabilidade como Concello é trasladarlle á Administración competente esa necesidade que eles nos están facendo chegar, que é concretísima. E é bastante sinxelo pola parte do Concello de Cangas trasladarlle a Consellería de Mobilidade: oiga, teño aquí un colectivo que me está pedindo isto, e a súa competencia faga o posible por darlle cumprimento a esta demanda. En realidade é rápido e sinxelo o que lle toca ao Concello de Cangas. Se queremos facer cousas complicadísimas, pois seguiremos esperando e pasarán os anos e os anos. Esa é a miña experiencia, seguro que un pouco a de todos os políticos. Sin máis, agora sí pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstención e votos a favor. Polo menos queda aprobada por unanimidade, que é unha cousa boa para a propia moción. Ben. Ai, xa non sei onde metín a orde do día. Onde está? Non sei onde dejar de a orde do día. Grazas a vos. Está aquí. Ben, pois damos introducción ao seguinte punto, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre as podas. Doulle paso ao propoñente. Moi boas tardes ou boas noites a todos. Non sei se me oye así, non? O Partido Popular de Cangas... Por favor, Fran, por favor, non fagades moito ruido, Saír, porque senón non se escuita ben. Grazas. Como iba dicindo, o Partido Popular de Cangas quere expresar a súa firme protesta pola recente decisión do Goberno do BNG de eliminar as toas de depósito de restos de poda nas áreas rurais. Esta medida supón unha carga injustificada para a poboación rural, que agora vese obrigada a asumir maiores custos e esforzos para xestionar os seus residuos de poda. Consideramos que o depósito de restos en puntos de recollida, tal e como se ven facendo ata agora, é un modelo de xestión que máis facilita aos veciños a eliminación dos seus residuos. Estes residuos empezan a ocasionar un problema cando levan moitos días acumulados. O Goberno debería cumprir coa súa obriga de pasar con máis frecuencia para que isto non se volva un problema. Esta decisión obriga aos veciños a trasladar os seus restos de poda a un sector de residuos cos elevados custos que isto ocasiona, ou ben o punto limpo do polígono da Portela, que non sempre é accesible para os que carecen de medios de transporte adecuados. Aínda que o Goberno menciona a posibilidade de utilizar biotrituradoras proporcionadas pola Mancomunidade, non se especificou como se facilitarían o acceso a este recurso para que os que non dispoñan de transporte. É lamentable que esta medida fora tomada sen consultar cos veciños afectados e que amosa unha falla de transparencia e sensibilidade polas necesidades do medio rural. Esta improvisación aumenta o risco de que se xeneren prácticas inadecuadas de eliminación de residuos, como vertidos ilegales ou depositalos nos contenedores, co conseguinte impacto negativo no entorno natural. Por iso presentamos as seguintes propostas de acordo. Instar ao Goberno municipal a considerar esta decisión e buscar alternativas que non penalicen o rural. Propoñemos que se definan con claridade os puntos de recollida en cada aldea ou barrio e a implementación de plan de período de recollida dos mesmos. Instar ao Goberno municipal a fomentar a participación vecinal nas decisións que se dediquen ou que se proceden consultar coa cidadanía e as asociacións, antes de adoptar medidas que afecten a súa vida cotiá, garantizando así a transparencia e o diálogo. Instar ao Goberno municipal a desenvolver unha campaña informativa, colocar cartéis informativos no rural sobre a correcta xestión de residuos
información varia, incluindo un sistema de aviso para denunciar malas praxis. De momento, nada máis. Ben, grazas. Vou a facer un pequenísimo inciso antes de dar paso ao primeiro turno de palabras. Simplemente quero recordar que o goberno de Cangas é un goberno, e o digo con simpatía, do BNG, do Partido Socialista e de Esquerda Unida. Digo por deferencia cos compañeiros. E sen máis, doulle paso á señora Prieto. Bueno, boa noite outra vez a todos e a todas. As aulas de reciclaxe naceron con moi boa idea de levar os restos de poda dos veciños, vale? En moi pouco tempo convertidos en vertedeiros totalmente incontrolados. Metíanse todo tipo de enseres, neveras rotas, muebles, bueno. Os veciños que están ao lado desas mal chamadas aulas, foron eles, as asociacións, as que pediron que, por favor, que se retiraran porque estaban causando moitísimos problemas de salubridade. O camión de retirada pasaba moi a menudo. Era pasar o camión e deli a nada volvían outra vez a botar. Empresas que se dedican a sardinería, con bolsas, ali vertían todos os días, vale? Eu agradezcolle que vos preocupedes por o rural, pero tamén vos agradezco que vos preocupedes de que non temos médico, nin consultorio, nin temos transporte para poder ir a un médico como no siglo XXI. É unha necesidade dos veciños e veciñas do rural, e sobre todo dos veciños de Ío, nas condicións en que estamos, vale? Iso sí tamén é moi preocupante, e agradezcovos que vos preocupedes tamén de como vivimos no rural, en ese caso, na parroquia de Ío. De momento, nada máis. Turno para a señora Portas. Ben, bueno. Sabemos que estes restos depositados de forma inadecuada invaden a vía pública, provocan problemas circulatorios, de higiene e un gran trastorno á propia empresa de recollida, porque eses medios que se meten nas compactadoras dos camións rompen os camións e supón un incremento de coste para arreglalos e cuanto máis roturas existen, máis impostos temos que pagar os veciños e as veciñas. Eso somos coñecedores. Os restos vegetais non teñen a consideración de residuos domésticos, polo cal non se poden meter no contenedores. Esa tamén é unha realidade. O mesmo que os vertidos das empresas ás que fan referencia anteriormente. Eles, para eso, teñen a posibilidade de poder depositalos no polígono da Portela. Pero deixar a veciñanzas en eses puntos tamén provocaría queimas masivas nas súas hortas. Recordaremos que justamente se inventan, digamos, eses puntos porque a queima desa forma é unha queima que se considera contaminante, por si non o sabían os estudios que existen. Tamén provoca a deixadez de eses restos se non existen uns puntos determinados en calquer sitio, convertindo calquer esquina ou calquer oco oculto como un vertedeiro ilegal. Somos ben coñecedores da necesidade de ditar zonas e dos problemas de ditar zonas. Non vamos a decir que non nos coñecemos, pero tamén consideramos que a solución a este problema non é simplemente quitalos, porque o que vai xenerar, e sigue xenerando, porque se comprobou, porque en outros sitios sigue habendo vertedeiro ilegal, aínda que se supón que non existen estas zonas, eses famosos depósitos de vertedoiros ilegais. Levamos 11 meses nos que creamos un Consello de Medio Ambiente, igual que a Mesa de Mobilidade antes, que en todos os plenos, absolutamente en todos os plenos, falamos sempre de algún problema que temos que resolver entre todos e entre todas de medio ambiente. E en todos os plenos, a alternativa demanda ao concelleiro da área que se convoque ese Consello de Medio Ambiente. Como aínda despois de 11 meses aínda non o conseguiu,
Alternativa volve a preguntar, a reiterar e a pedir e a rogar que se convoque, que podamos falar dos temas que se tratan neste pleno e dos temas que nas últimas semanas están salindo en prensa a nivel medioambiental, que son preocupantes e dos cales creemos que temos que falar, que discutir e que chegar a acordas de medidas a levar a cabo nese seno, porque aí é onde tamén teñen parte, voz e voto os colectivos medioambientais e veciñais para poder participar na vida política deste Concello. Non me gustaría saber se se vai a convocar o Concello. Ben, seguinte turno de palabra. Bueno, pouco máis que decir despois do que dixo a compañeira Aurora. Sí que é certo que eu, desde que collín esta área, estou reunindo coas asociacións, unha das cousas que máis reiteran é a retirada deses puntos, sobre todo en puntos conflictivos, como podía ser en IO, porque estaba o foco eléctrico, en calquer momento, pois iso podía causar un incendio importante. Sí que é certo que a veciñanza tamén pode chamar o punto limpio, igual que se chama para un mobiliario. É dicir, se ti vas a desbrozar, ao final ti podes chamar e decir pois que día podes deixalo, non? Igual que facemos pois como ben dicen, como mobiliario. Sabemos que é un problema porque ao final pois aí verten, non só se verten pois iso, residuos vegetais, sino que ao final é unha montaña. Eu teño varias fotografías de varias zonas donde se pode comprobar que non son 4 ervas nin 5, que ao final pois ocupan unha gran dimensión, e iso pois sí que é un problema. Polo de agora nada máis. Boa noite de novo. Bueno, creo que é difícil xuntar en tan pouco espazo máis afirmacións erradas como nesta moción. Por exemplo, que non se recolle coa frecuencia axeitada. Pois mira, só para dar datos, só en outubro, só no mes de outubro, recolléronse 156 toneladas de residuos de podas entre os concellos de Cangas e Moaña, que é onde se realiza este servicio. E fixéronse con 63 intervencións para a recollida. Por lo tanto, si se recolle na frecuencia necesaria. O problema é que cada vez que se recolle é inmediata a aparición non de veciños e veciñas, que algún hai, evidentemente, sempre, sino de empresas profesionais de poda e xardinería que chegan con remolques e furgonetas e depositan nesas zonas de maneira inmediata. A segunda cousa que non é correcta é decir que os veciños están obrigados a utilizar un xestor autorizado. Non é así. As empresas profesionais deste ramo sí están obrigadas a utilizar un xestor autorizado. Os veciños non. Os veciños poden leválo ao punto limpo, se é necesario. A terceira cousa que non é correcta é que esta medida se tomara sen consultar a veciñanza, cando resulta que é unha petición das propias asociacións de veciños. Solo por decir algúns sitios: Liméns, Santa Marta, Nerga, Pinténs, en Coiro, neste caso non é asociación de veciños, pero algúns veciños no entorno, sobre todo, de Castrillón, donde nin siquiera existía un destes puntos de recollida, acabou aparecendo ao lado dunha illa de contedores unha destas montañas de residuos vegetais, e hai algún máis. Agora tamén están aparecendo na zona de Cima de Vila. Entón, esta é unha petición da veciñanza, non é unha decisión loca deste goberno municipal. A realidade é que estes puntos, como xa apuntaron outras compañeiras de corporación, convertíronse en vertedoiros incontrolados, onde, aparte dos restos de poda, atopamos móveles de todo tipo, electrodomésticos,
e directamente bolsas do lixo que non sabemos nin o que hai nelas. O que obriga, cando van a empresa a recollelos, que leva, en principio leva un vehículo específico para este tipo de residuos, para as podas, a ter primeiro que facer un traballo previo de separación de todos estes refugarios, que non son restos de podas, provocando, polo tanto, unha maior carga de traballo e unha maior complicación. Desde o Grupo Municipal do BNG, o modelo que defendemos trata de retirar todos os residuos posibles dos contedores verdes, porque todo o que acaba aí acaba indo a Sogama e xa sabemos que iso repercute na factura que paga a Mancomunidade, sabémoslo todos. Entonces, a separación é esencial para intentar aforrar e tamén é, ademais, un dos obxectivos do noso modelo de xestión de residuos. No caso do residuo vegetal, o obxectivo é a compostaxe de toda a cantidade que se poida, da maior cantidade posible. Evidentemente, estamos limitados tamén polo tamaño da planta, por iso, a compostaxe desde a Mancomunidade, e é un modelo que defendemos tamén desde o BNG, faise individualmente mediante os composteiros que son proporcionados pola Mancomunidade de xeito gratuito a calquer veciño ou veciña que o solicite, sin coste algún, ou a través de composteiros comunitarios nas zonas urbanas. En segundo lugar, recomendamos que se non se ten a posibilidade de utilizar composteiros ou non se quere compostar, se depositen no punto limpo. Sobre isto volverei máis adiante, porque efectivamente, e aí teñes razón, pode ser un problema para algunha xente que non poida realizar ese transporte. Cando estes residuos son demasiado grosos, tamén a Mancomunidade, e neste caso o Concello de Cangas, proporciona gratuitamente biotrituradoras para poñer aos veciños e veciñas a posibilidade de reducir o tamaño deses residuos. E para solucionar o problema que vostede apuntou e que é correcto de que en algún caso pode haber veciños e veciñas que para depositar no punto limpo teñan dificultades, o que se está xa estudiando desde a Mancomunidade é o establecemento dese servizo de recollida porta a porta que hoxe en día só existe para mobles ou electrodomésticos, e ampliálo tamén para os residuos vegetais. Esperemos que neste ano vindeiro o máis rápido posible sexa implementada esa posibilidade tamén. O único que compartimos da moción é a necesidade de aumentar e mellorar a información que a veciñanza recibe sobre o tratamento dos residuos. A mí sempre se me corta a min ao final. Sí, pero sigue falando. Así que eu vou facer a mesma táctica que a ela. Vou seguir hasta que me cortes o micro, claro. Estou acabando. Entón, digo que efectivamente é necesario aumentar e mellorar a información que se lle dá a veciñanza sobre o tratamento adecuado dos residuos. E nese sentido, vanse facer charlas por aquelas zonas do rural onde existen estes problemas para explicarlles cal é a maneira máis adecuada para desfacerse de cada un dos residuos de que dispoñan. Gracias. Turno para precha, o primeiro turno propoñente. Moi boas xa noites pode outra falar vez. todo o que queira, Perfecto. Bueno, eu de verdad que me extraña pois están dicindo vostedes que a Mancomunidade ou a recollida de lixos é tan maravillosa, porque o que están dicindo que decía a señora Aurora que viñan a menudo. A menudo? Eu onde vivo encima de vila, a menudo non viñan, A menudo non viñan. A última vez estaban ali, fueron 2 meses polo menos. Eu entendo que hai moita porquería. Non somos conscientes, xa non son os cidadáns, o que falaban de vostedes, as empresas que se dedican á jardinería. Hasta fai pouco, na Mancomunidade, as empresas podían ir, pagaban unha cuota e deixaban ali os restos. Iso ahora xa non se fai, está prohibido. Ben, que pasa? Unha empresa tendrá que ir a un punto limpio, a unha zona onde teña a facilidade de deixar ese produto. Que pasa? Moitas veces o deixan nestas áreas onde os veciños que menos culpa teñen, que levan unha carretilla de broza,
son os que máis perjudicados salen. Que pasa? Se vostedes lle retiran ese tipo de sitio, que se fai? Pois moita xente queima, ben? Pero que pasa coas queimas? O que decía a señora Vitoria. Eu vivo nunha casa na cal estou rodeado por moitas casas, e cando planto fogo xa intento facelo pola mañán ou pola noite para non molestar. Se o faz pola tarde con permiso todo, porque hai que quitar permiso, pois a xente lle molesta. Lle molesta porque fume, pois algunha xente molesto. Entonces, o que se fai é intentar levar a ese sitio de recollida. Presumir de algo que ahora mismo está deficiente total da mancomunidade, hai que botarlle jeta, pero hai que botarlle jeta. O servizo de basura non funcionou, bueno, peor como que está funcionando. Están dicindo que queren subilo. Primeiro, habrá que arranxar os problemas. Primeiro, hai unha cousa moi importante, e lle vou a comentar. Saben vostede que falta na mancomunidade? Mira, a mancomunidade leva, voulle decir, contrato de emergencia desde 2016. Contrato de emergencia. Ni se privatizou, ni se fixo nada, ni se mancomunou. Quere decir que a mancomunidade, ahora mismo, tantos os camións que teñen, todo o material que teñen a mancomunidade, que son poucos, ou os alquilan, ou teñen os que teñen, que son pouquiños. Por iso digo eu que de recollida habitualmente nada. Primeiro, porque a maioría dos camións están como están, estropeados, e non se fai nada. Entonces, que me veñan dicindo vostedes, presumindo de mancomunidade, de que funciona moi ben, polo cal este ano somos presidentes, e que funciona moi ben a recollida de basura, en este caso, estas recollidas de Broza, me parece, bueno, vostedes o mirarán así, eu non miro así. É certo, e volvo a repetir, que hai moita xente, e moito, por decirlo de alguma maneira, empresario, que recolle broza ou podas de moitas casas e as tira ali. Encima de Vila, creo que peor que encima de Vila, aí non se mirou nada, porque aí hasta meteron bolsas destas grandes de meter basura, mismo na carretera. Tamén se pode facer unha cousa, que intentar vigilar eses puntos, de vez en cando, porque agora o problema é que a xente que tiraba antes os residuos aí, que está a facer? Pois o que fai todo o mundo, mete nunha bolsa e os bota no depósito verde, que será outro problema, porque vai mezclado o verde, digamos, a porquería broza, con as bolsas de casa. Entonces, eu non sei se vostedes o miran tan maravilloso, pero que se poden facer máis cousas e quitarlle a xente do rural que pague impostos como calquera, quitarlle ese medio que teñen de levar unha carretilla, e se hai empresas que botan aí a porquería, que as multen, e que se movan municipales e que os manden. A alcaldesa ten o poder para facelo. O que non se pode quitar por unha carretilla de broza que vas a botar ali 700 euros de multa, amenazando como, joder, é que a ver, díganos vostede, busquen unha solución. De momento nada máis. Abrimos o segundo turno de palabra. Bueno, como non temos fe, porque a nosa se nos acabou, e como evidentemente comprobaron que o concelleiro nin se fixo mención ao que nos preguntamos, pois xa non temos o ánimo de que se vaya a convocar o Consello, colo cual o trasladamos aquí. Acaba de falar de 156 toneladas de poda. Me preocupa a min agora onde se van a botar entonces. Porque existir existen. Temos que recordar, ademais, que as empresas privadas, aínda que teñan máis transporte e deben, e o así tamén o avalamos, deixar na Portela, hombre, non lle van cortar o césped aos veciños de Vigo e o traen pa aquí, eso seguro. Inda que sexan empresas ou que sexa o veciño que lle coida a segunda vivenda, pero estamos falando de restos vexetais que se xeran dentro deste concello, que temos que decir que o concello do lado, dentro da mesma mancomunidade, ten eses puntos de recollida, mal que ben, pois a veciñanza está contenta e van funcionando. Ben? Dos puntos dos que fixo referencia antes o concelleiro de Medio Ambiente, decir que Limén e Sinerga sempre foron ilegais, que dixo outro día a alcaldesa que foran todos, non. Hai que matizalos, porque tamén é un erro, senón o Concello do lado estará facendo algo ilegal, que foi a desensación da resposta do pleno anterior. É ilegal Limén e Nerga porque fixeron un punto na zona de costas de protección da duna sin permiso, na corporación que correspondeu no seu momento. Entón, é evidente que ni Limén ni Nerga deben ter os puntos no sitio que o teñan.
Como alternativa quere ser propoñente e non temos ánimo de que se convoque ese Consello de Medio Ambiente, é o que queremos facer. O sea, nós, desde aquí, o que queremos propoñer, por iso non quixemos facer unha emenda, porque a proposta de quen é e emendar todas as mocións non nos parecían lóxicas, propoñemos un calendario de recollida dos restos por zonas, que existe en todos os países da Unión Europea, menos aquí. Teremos que educar a xente, teremos que poñer un calendario e teremos que aprender, ¿no? Antes tirábamos todo o contenedor verde, agora temos un verde, un marrón, un amarillo e todo o mundo sabemos que vai a cada contenedor. Pois teremos que educar. Entón, poñer un calendario de restos por zonas. 2, que para que sea fácil a recollida, esas zonas non debe ser as xaulas que hoxe se pintaron, sino que o aconsellable e o que está funcionando moi ben en moitísimos concellos, e xa digo que non solamente aquí, sino no estranxeiro, é a colocación de contenedores, que a empresa é moito máis fácil, chega ali, deixa o contenedor de noite, deixa unha semana, recolle a poda, vai ali ou recolle un camión, solo necesita un operario. Non existe ningún problema. Evidentemente, que se marquen carteles e que se fagan xornadas de educación para que a xente entenda que ten que meter en cada contenedor. O dixen aquí, dúas señoras estaban peleando con o contenedor marrón porque non lle abría a tapa. Dixen que este concello non había feito a campaña explicando para que era o contenedor marrón. Pois o mesmo pasa cos restos vegetais. Hai que seguir insistindo, inda que sexa porta a porta. Se é necesario, totalmente gratuidade para que as empresas deixen todo no punto limpo, se aumentaron os horarios porque ese problema existía, hai que facer publicidade, pois hai que facela, hai que dicir, o que non queda na rúa queda no punto limpio, que é onde a todos nos interesa. Recordar que este Concello, no goberno anterior, tiña unha subvención de participación veciñal que se dedicaba ás asociacións de veciños no ámbito da saúde da xente maior, pero tamén no ámbito do medio ambiente. Cartos que ao ano pasado nesa partida non se tocaron ni se usaron, pero se perderon, porque se non se usan, simplemente non se usan. Que servían e que moitas asociacións de veciños nese momento, no ano 2022, as usaron para facer charlas coa súa veciñanza próxima na aldea para explicarles como se debería reciclar e incluso cursos de poda. Ben? Co cual, eso é a forma tamén para axudar en campañas de información e asesoramento a veciñanza, porque evidentemente todos temos sempre a dúbida, non? Que o Tetra Pak do leite se vai en el plástico ou non vai, non? Pois o mesmo pasa cos vegetais, pero retirar non é a situación. E evidentemente hai que recordarlle a veciñanza, e a mellor habrá que poñer un correctivo, de que se sanciona, porque temos que cumplir e coidar o único espacio no que podemos respirar e ten oxígeno. E ata que a xente non entenda esta situación, o temos complicado, xa rematei. Bueno, decir que eu só falei de como funcionaba o servicio de recollida de restos vegetais. Evidentemente, se nos poñemos aquí a debatir sobre como funciona en xeral o servizo de recollida do lixo na mancomunidade do Morrazo, aí evidentemente temos moito que criticar. Vale. Pero só falei do servizo de recollida de restos vegetais. E a cantidade da que falei, por certo, está nun informe da empresa, de Urbaser, donde indica a cantidade recollida no mes de outubro e donde se fixeron as 63 intervencións e canto se recolleu en cada unha. Si lles interesa, podo pasar o informe, por suposto. En calquera caso, como dixen anteriormente, o noso modelo pasa pola compostaxe. Si lles interesa saber a onde van a parar todos estes miles de kilos de recollidos, evidentemente, xa o dixen na anterior intervención, non caben todos na planta da Portela. Unha parte vai á planta da Portela e se utiliza ali no proceso de compostaxe, e outra parte se deriva a unha planta de compostaxe de Sogama. Nese sentido, evidentemente, non podemos facer fronte a toda esa cantidade. E aclarar un punto importante que parece que ninguén acaba de entender, e é as empresas, por lei, non teñen máis remedio que utilizar xestores autorizados para desprenderse dos residuos. Estos e outros. Vale? E o problema, non quero botar culpas así, porque haberá de todo.
como en todos lados, evidentemente, pero aquí hai xente, algunha xente, que intenta aforrarse o que custa ese xestor autorizado botando indiscriminadamente en calquer sitio. E iso, que me perdonen, pero iso hai que penalizalo de alguna maneira. E 750 euros de multa me parece bastante pouco, sinceramente. Entón, nós seguiremos apostando por este modelo, intentaremos melloralo, como dixen anteriormente, cunha recollida tamén porta a porta de restos vegetais para aqueles veciños e veciñas que non poidan trasladalo á portera ou non queiran utilizar composteiros. E, iso sí, unha vez máis, concordamos en que falla aínda moita máis información e que se fará ese tipo de formación por cada un dos barrios e aldeas para explicar as diferentes alternativas e como debe ser o tratamento de cada un dos residuos. Estou de acordo con vostede de que as empresas, pois, efectivamente, hai que meterlle man. E se teñen que levar os residuos onde teñen que levarlos e pagar por eles, tamén cobran seguramente cando lle van a facer o traballo en xeral as persoas. Eu non sei de que maneira se podrá controlar iso, pero tamén é certo, o que comentaba antes, de que tanto o material que se necesita como os camións para recoller iso, porque levamos tempos a facendo este tipo de recollidas. O que pasa que eu, por información que teño, o material que teñen, os camións dedicados a esta recollida deste tipo de material, pois un día están ben, outro día están mal, entonces a recollida non é tan habitual, como din vostedes. En todo caso, eu lle pregunto unha pregunta. Dice vostede aquí que as asociacións están de acordo, foron as que pediron. Eu digo, nos outros asuntamentos, por que hai sitios onde se pode deixar a poda? Que diferencia hai? Bueno, ainda que sea Moaña, é do mesmo color político que vostedes, que diferencia hai? Cal é o motivo por que Moaña sí e en Cangas non? Porque isto xa pasou aquí tamén, cando foi o reparto de contenedores, nós casi pagamos o 50% ou aportamos o 50-48% a mancomunidade e aquí repartiron 50 contenedores para todos os concellos. O que máis aporta leva o mismo que os demais. Bueno, pois eu me pregunto aquí ante todos cal é o motivo por que Moaña sí e Cangas non. Ese é o motivo. Entonces, eu quero que quede claro que estou de acordo, como decía a señora Vitoria, en que se busque unha solución para os veciños e veciñas que tiran unha poda corrente, unha carretilla, 2, 3, o que non se pode, estou absolutamente de acordo con vostede, é meterlle caña ás empresas. 750 non, miles de euros por facer iso. Cando calla unha, ao mellor despois as demais xa se o pensan. Porque ahora o problema é que ti vas ali con unha carretilla, 700 euros, carajo, vas para casa como... Xa non a botas, claro, porque a moita xente non sabía que habían posto, por lo menos encima de Vila, pois era no outro día, o cartel, non fai moito. Entonces, nós estamos de acordo en que busquemos unha solución, porque sin un concello hai e aquí non sei por qué. En todo caso, depois dicen vostedes as biotrituradoras, ben, eu estou de acordo, pero as biotrituradoras, como facemos para ir a buscalas? O que nos la traen a casa? Porque eu se teño 60, 80 ou 90 anos, como fago? Alquilo unha furgoneta, me traen vostedes, como fago? E a biotrituradora son, mira, tritura isto, tritura isto. Bueno, os que as levaron, se non as provei eu, sei quen as probou. Vale. Entonces, digamos que esa é unha solución, e depois que me respondan, a ver, cal é, de que maneira podo ir a buscala? Me atraen, vou a buscala, se hai 10 ou 20, se están todas repartidas como fago, porque no momento que agora chegue a poda, que fago cos restos? Pois o que vai facer todo o mundo, se lle vos digo, metelo no contenedor verde. Vai nos meter no contenedor... Bueno, non dices ti, pero eu xa estou mirando a xente que o está facendo. E ainda que lle diga que iso non é normal, a xente vai facelo. Ese é o gran problema. Se vai a empezar a mezclar o que se tira da poda nos contenedores. Xa está pasando porque o din os mismos que levan a basura. Ese é o gran problema. E como non busquemos unha solución, vai seguir, se vai facer máis grande, e o problema vai aparecer que se vai a dar 50.000 bolsas e un montón de basura de poda.
bueno, vostedes mismos, como a mancomunidade vai tan ben, e como todo vai tan ben, pois adiante, fan o que queiran. Ben, grazas pola súa intervención, señor Fran. Agora, por miles de alusións, e como presidenta da Mancomunidade, insisto en que é unha falsidade que debería de demostrar que en Cangas hai menos contenedores que no resto de concellos, cousa que se garantizo que non o vai a conseguir, si dixo que chegaban 50 e tampouco son os mesmos. Cangas ten máis contenedores que os outros concellos. Hombre, entonces, pero usted está o negando. Ben, en todo caso é un tema menor. Ten razón, o servizo é deficiente, pero casi é milagroso cos recursos que funciona, me parece que funciona increíble para os recursos que ten. Vostede sempre fala de que pagamos o lixo, pagamos todos o lixo, pero sabe que non pagamos o servizo co que pagamos, non? Que dicir, que todos queremos... A mí se que ven cada pleno isto, que dicir, será por algo. E dicir, o que pagamos agora non chega para pagar o servizo, sabémolo todos, porque pagamos uns 6 euros o mes, co cal é increíble, que dicir, usted con 6 euros o mes non compra absolutamente nada. E iso implica manter unha plantilla de máis de 20 traballadores, unha flota de para arriba de 10 camións, aparte de pagar efectivamente os alugueres. Bueno, podes usted facer conta do que implica o servizo de recollida, pero que ademais está o servizo de tratamento. O tratamento do lixo que subiu este ano de 60 euros por tonelada a 80 euros por tonelada que nos vai a pagar Sogama por incinerar, cumprindo as normativas europeas que o Estado debe de seguir, porque para iso estamos na Unión Europea, para cumprir as normativas que nos impiden, o sea, que nos obligan. Non é unha decisión, ni siquiera unha decisión partidaria. É dicir, estamos na Unión Europea, temos que cumprir unha serie de normas, non son caprichosas. E nós, non por razón, non nos queda máis remedio tamén. Entón, o que debemos, e eu quero aproveitar dende aquí, de intentar de trasladar a Sogama todo, o sea, os menores residuos que poidamos, porque se non o pagamos do noso bolsillo, o vamos a pagar co diñeiro do Concello, e o diñeiro do Concello que vaya para pagar a Sogama non vai a ir para outras cousas, e todos sabemos aquí que temos moitas necesidades que cubrir. Ben o vemos cada pleno, cada moción, cada proposta, que sobran buratos que tapar. Polo tanto, eu pido responsabilidade á cidadanía. Sei que a veces estamos acostumados e facemos as cousas porque nos son máis cómodas, pero a realidade dos máis chamados puntos limpos, e no momento que Cangas, lle digo á señora Victoria Portas, no momento que Cangas decide que os vai a suprimir, sí que pasan a ser ilegais. Que no Concello do lado queiran mantelos, que teñen moitísimos problemas, basicamente os mesmos que a nós, pero simplemente teñen un aspecto mellor, pero a catástrofe é igual que a nosa. Ademais, isto deu lugar a un problema que logo a xente se acostumou a que podo deixar o que me dé a gana ao lado dos contedores. Entonces pasamos de ter unhas xaulas ou puntos limpos en algúns puntos estratégicos a que nos deixaron lixo tirado por absolutamente todos os lados. Ademais, en este caso, agora lle digo ao señor Soliño, dixo nas comisións que pasaban a recoller cada 3 meses. En 3 meses, ali sería unha montaña tan inmensa que non poderíamos... No, eso é absolutamente falso. Absolutamente falso, mira. Eso é falso seguro. Mira, eu recordo de mandar Aliments e a Nerga durante o verán e de recoller, e isto é persoal que o fun a comprobar eu persoalmente, de recoller unha montaña, porque temos que darnos de conta de que aquí vive moita xente en segundas vivendas que veñen e limpan, que claro que sí, que limpan o seu xardín, se ven a empresa ou eles mesmos, e son auténticas montañas, de sacalos un día e o día seguinte a ver unha montaña igual, é unha cousa espectacular. E digo unha cousa, falando de gobernos veciños de color que sexa, este problema en Bueu, por exemplo, non se dá porque nunca puxeron os puntos limpos. Porque, ao final, o que lle fixo querer a xente é que eu teño esta merda aquí, que os responsables dos residuos, insisto, e o di a lei, non o digo eu, é o que
o que xenera o residuo. E ti tes que tratar o residuo dun xeito responsable e cumplindo as ordenanzas da tua administración local, que non é tirar a merda ao lado de calquera contedor para que ti vivas cómodo e feliz. E logo sobrecargamos os recursos da mancomunidade, que ben sabemos que son escasos. E mirade, estos son as imaxes de montóns de puntos limpos que son escombreras descontroladas, perdón. E aquí tedes os servizos todos de recollida, todo só do mes de outubro, que dicir, e se facemos de todo ano, danos para... E mentre os camións están facendo eso, quero que o que teñades presente, non están facendo o servizo como deberían. E por eso, ao final, se resinte o bo servizo. E sigue lles dando os mesmos problemas que a nós. E foi unha mala idea. A veces hai que asumir, pois si nos equivocamos, habrá que buscar outra solución. E por aquí tamén, o que queres que se recolle solo? Claro, efectivamente, porque hai que erradicar que dá moi mala imaxe do pobo. Dá moi mala imaxe, pero moi mala. Hombre, e a máis isto non é un modo legal de tratamento do lixo. Dame igual. Ademais, ocorre... Nos trasladan outra queixa da mancomunidade e é que esas xaulas xeneran un problema. A maioría do que vai a esas xaulas vai para a Sogama. Por que? Porque a xente tira aí o que lle peta das narices. Podas, muebles, electrodomésticos, ferros... E entonces eso colle o camión e vai directo para a Sogama. A 80 e pico euros a tonelada nos sale nun ollo da cara. Ben, e agora vamos a votar a moción. É que, de verdade, eu xa non sei como vou a decir, Dicir, é un escándalo. Votamos. Evidentemente, é o que estou facendo, xestionando. Que a usted non lle guste, é mala pata. Bueno, pasamos a votar, senón non acabamos máis, veña. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda rexeitada a moción. Ben, seguimos, damos paso ao seguinte punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a mellora de servizos e condicións nos centros educativos do noso concello. E do paso ao propoñente. Boas noites. Unha vez rematado o mes de novembro, despois de reunións con diferentes AMPAs, tanto dos colexios públicos como concertados, denunciaron graves carencias que afectan directamente a calidade de vida e a seguridade da comunidade educativa deste concello. Estes problemas, que afectan tanto a estudantes como a docentes e familias, van dende o mal estado das infraestructuras educativas ata a precariedade de transporte escolar, o que pon en risco o benestar e desenrolo adecuado ás actividades escolares. A falta de organización e as carencias detectadas nos servizos públicos educativos, xunto coa ausencia de medidas de seguridade adecuadas, requiren unha resposta urxente e inmediata por parte deste Goberno. É fundamental que se adopten medidas concretas para garantir a seguridade, o benestar e a igualdade de oportunidades para todos os membros da comunidade escolar. Durante as reunións foron identificadas as seguintes cuestións. Carencia de mantemento das instalacións. Moitos centros educativos presentan un estado eficiente en canto ao mantemento, o que afecta non só a comodidade das instalacións, senón tamén a seguridade dos usuarios. Deficiencias nos comedores escolares. Os comedores escolares carecen dos recursos e a organización necesarios para facer un servizo de calidade que cumpra cos estándares nutricionais e de seguridade para os estudiantes. Salubridade na suministración da auga. Detectáronse problemas relacionados con calidade de auga corrente en varios centros educativos. É fundamental que a auga sexa analizada e avaliada antes de que comece o curso escolar, para garantir que non represente ningún risco para a saúde da comunidade escolar. Seguridade viaria insuficiente. Arredor dos centros educativos existen importantes carencias en termos de seguridade vial, como falta de ver as rúas,
paso de peóns adecuados e outros elementos de infraestructura necesario para protexelos estudantes e as súas familias. Quinto, conflitos no uso das instalacións deportivas do centro educativo. A falta dun sistema de xestión adecuado para o uso de instalacións deportivas dentro dos propios centros educativos xera conflictos e limita a capacidade dos centros para levar a cabo actividades escolares. Deficiente ou nula actividade deportiva e cultural ofertadas polo Concello. A piscina municipal é un exemplo do deficiente servicio proposto, no que as prazas dispoñibles non son suficientes e existen desigualdades derivadas da falta de información e escaseza de prazas. Transporte escolar insuficiente ou nulo. O servicio de transporte escolar ten deficiencias na cobertura de rutas e paradas e nulo nos centros de secundaria, o que dificulta o acceso dos estudiantes aos centros educativos, especialmente nas zonas máis afastadas. Por todo o exposto anteriormente, traemos ao pleno as seguintes propostas de acordo. Establecemento de brigadas de mantemento. Crear brigadas de mantemento e reparación que se encarguen de realizar intervencións periódicas en todos os centros educativos, garantindo a seguridade das infraestructuras e o bo estado dos edificios. Segundo, revisión e mellora dos comedores escolares, aumentar os recursos destinados aos comedores escolares e mellorar a organización do servizo, garantindo unha alimentación saudable e equilibrada para todos os estudiantes. Tamén deberánse implementar medidas para asegurar que os espazos sexan adecuados e estén en condicións óptimas de hixiene. Terceiro, garantir a salubridade da auga. Realizar unha análise exhaustiva da suministración de auga de todos os centros educativos antes de comence o curso escolar, asegurando de que a auga cumpra cos estándares saudables necesarios para proteger a saúde dos usuarios. Ademais, é fundamental a cabo estas inspeccións periódicas durante o curso para garantir a calidade de auga. Cuarto, melloras na seguridade viaria. Construir beirarrúas adecuadas e crear zonas peonís seguras alrededor de centros educativos. Ademais, é fundamental instalar pasos de peóns e sinalización adecuada para garantir a seguridade vial nas proximidades das escolas, resumindo os camiños seguros que tantas veces foron comprometidos. Quinto, actualización do convenio de uso de instalacións deportivas do centro educativo. Actualizar o convenio entre o Concello e os centros educativos para regular o seu uso de instalacións dentro dos propios centros. É importante que este convenio recolla o acceso equitativo e o uso eficiente dos recursos, evitando conflitos e maximizando as oportunidades para actividades escolares. Sexto, poñer en marcha a oferta de prazas deportivas ou escolas deportivas, como queira chamalas. Crear prazas para garantir o acceso ao deporte en idade escolar, fomentando unha vida saudable, así como protocolizar o acceso dando igualdade de oportunidades a todos os centros educativos. Ademais, proponse a creación dun programa de bolsas deportivas que incentiva a participación e actividades físicas e deportivas, asegurando que todos os estudantes se poidan beneficiar destas iniciativas. E, por último, sétimo, mellora do transporte escolar. Realizar un estudo exhaustivo das rutas de transporte escolar para identificar zonas de maior demanda e aumentar o número de paradas. Ademais, complementar horarios máis flexibles que se asusten ás necesidades dos estudiantes. Por agora, nada máis. Ben, abrimos o primeiro turno de palabra. A señora Prita non está. Señora Portas. Sí, a ver, a Alternativa dos Veciños presentou unha emenda a esta proposta porque atopábamos determinadas, bueno, para nós, incongruencias con certas demandas, ben? Dicir, o punto 1, conforme se necesita levar a cabo un mantemento nos centros de forma eficiente, o compartimos completamente, é dicir, no momento en que no goberno anterior puxemos en funcionamento un grupo de operarios de servicios múltiples, digamos que os coles nese momento estaban, pois eso, contentos porque a verdade é que levaban moito tempo abandonados, novamente se carece deles, e iso está supoñendo, pois, bueno, diferentes problemas. É certo que coa consolidación e con creación de novos postos que en aquel momento non existían debido ao plan de axuste, pois se debería ir saneando esa situación, pero é evidente que falta un calendario e que, ademais,
pois a situación durante moito longo tempo fai que sexa necesario, con lo cual nós estamos de acordo co punto 1. No punto 2, que é a revisión e mellora dos comedores escolares. Sei e me consta que as AMPAs non piden a mellora dos comedores escolares e o trasladamos no pleno anterior, ademais, nós desde aquí. As AMPAs o que piden e demandan é que os comedores escolares sean xestionados pola Xunta. Moitos concellos teñen xestionados, porque hai competencia da Xunta, todos os comedores son xestionados pola Xunta, mentras que no Concello de Cangas un par deles son xestionados pola Xunta e todos os demais son xestionados polo Concello. O mesmo, funcións que non corresponden a este Concello, gastos de persoal que non corresponden a este Concello e traballo extraordinario que non corresponde a este Concello. E no que é a mala alimentación, que niso podríamos estar de acordo, nos atopamos con que no Concello de Cangas está exactamente a mesma empresa porque se ten que facer unha licitación porque é o legal que ten Moaña, cando en Moaña os comedores están xestionados pola Xunta, pero por desgracia a ambos concellos nos caeu exactamente a mesma empresa. Ben, neste momento, actualmente, e está facendo que funcione mal ese comedor. A empresa anterior, e eu teño que decir ben claro, na licitación anterior que fixemos no goberno anterior, pois cuadrounos unha empresa eficiente, responsable, cunha coordinadora que se preocupaba pola alimentación e durante 2 anos pois non tivemos problema en cuestión de menú, de calidade do menú. Entón, iso sí que é certo que é unha función da propia empresa e iso non impide que a xestión a leve o Concello ou a leve a Xunta, a empresa que te caiga e a obrigación de xestionar e controlar que realmente se estea dando unha alimentación correcta, que eso non o decimos. Pero é certo que as AMPAs e a Federación de AMPAs deste Concello que demandan é que todos os comedores sexan xestionados pola Xunta, porque é a súa competencia, non dou sí e todos os demais non. E xa se pediu nunha moción anterior por parte da Alternativa. O punto 3, que é o de garantir a salubridade da auga, decir que no pleno de setembro esta concelleira preguntou en rogos e preguntas cando se iba a facer analítica das fontes deste concello e as dos coles. Se me contestou que se me diría por escrito, pois como todas as preguntas que fixen durante o ano e medio, ningunha me contestaron por escrito, esta tampouco teño contestación. Pero é certo, porque aquí a mí me gusta decir as verdades, é que desde que se fixo esta pregunta no pleno, xusto desde que se fixo esta pregunta no pleno, hubo 2 centros aos que se analizou a auga. Non sei se teñen o resultado, pero está analizada. Pero hai que recordar que hai máis centros en Cangas e os demais aínda non miraron a analítica. E iso sí que é importante, importantísimo, porque os nenos levan o seu bote e collen a auga do grifo, con lo cual estamos xogando con nenos e aí o vamos a compartir completamente. Na mellora da seguridade viaria, ademais de todo o que comenta vostede, para nós é importante os camiños seguros, porque non son obras, senón que son proxecto da cidadanía, de deixar que os nenos vayan sós ao cole dunha forma segura. E é máis un proxecto de cidadanía que un proxecto de obras. Pero non descartamos que tamén sexan interesantes as propostas que fan no punto 4. Pois o que único que facemos é unha engádega, que é o dos camiños seguros. No punto 5, que é a actualización dos convenios de uso de instalacións deportivas, nos facemos desaparecer ese punto. E vamos a decirlo moi claro. Só existen convenios de uso de instalacións en secundaria, porque non son pabellóns municipais. Pero en primaria, e hai unha orden da Xunta de Galicia, do seu conselleiro de Educación, que está nalgúnha dependencia deste Concello, que mandou directamente escrito, porque había ese problema entre clubes e AMPAs, donde di claro que o uso deses pabellóns en días lectivos de cole son das AMPAs e dos nenos deses centros. E, en todo caso, naquelas horas nas que as AMPAs non nos queiran usar ou non nos necesiten usar, son as horas que quedan libres para os clubes. E non o di esta concelleira. O di un escrito da Xunta de Galicia, do Conselleiro de Educación. Sí. 6. Aumentar e pôr en marcha a oferta deportiva. Non, poñela en marcha porque non hai escolas deportivas. E poñela en marcha. E o punto 6, na mellora do transporte escolar, tamén presentamos na moción do mes pasado, pedindo os orzamentos da Xunta, que cree esa línea regular, porque non é transporte escolar, é línea regular, porque non necesita adaptarse ao horario, porque o horario dos coles é o que é, a mañá e a noite, os nenos non salen a media mañá.
Entón, o que se pide en todo caso é unha liña regular que determine aos SIES. E esa demanda tamén se fixo por escrito e é unha demanda que ademais debería ir á mesa de mobilidade da que falamos antes cando tamén falamos dos profesionais que van aos centros sanitarios, porque ven no mismo paquete da Xunta de Galicia. Ben, sí. Vos teríades que pronunciarvos sobre si aceptades ou non a emenda. Podedes, se queredes, rematamos o turno ou se xa o tedes claro, non sei, ou se queredes un receso, o que me digades. Eu creo que, a ver, para non darlle máis voltas a moción, creo que é unha moción que está bastante completa, recolle todos os puntos que a señora Portas está mencionando das súas engadas e as súas modificacións. Está claro que a matización pódese matizar porque non escribín camiños seguros, por exemplo, non di escolas deportivas, pero creo que todo o mundo ten claro o que require esta moción. Creo que son 7 demandas que creo son importantes e necesarias, repetimos, nos centros escolares. Podemos matizar si realmente queremos un comedor escolar xestionado por Asunta ou por o Concello. Creo que non estou de acordo, creo que non todas as AMPAs querrían que, por exemplo, que se foran xestionados por Asuntas. O Colexio de Coiro, pois... Non, digo, porque senón ao final facemos como un doble turno. Bueno, pois, non, simplemente pouco tampouco intervenir nos outros turnos, pero realmente eu creo que recolle, non estamos de acordo, non vamos a votar a favor da engada. Non vades a aceptar, vale. Ben. Digo, porque se non repetimos... Por expoñer os motivos porque non aceptamos. Claro, pero podes expoñelo, ainda tes 5 minutos no rematar e podes aí explicar todo ben. Entón, seguimos o turno de palabra que lle tocaría ao Partido Socialista. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista queremos recordarlle ao señor Gestido que a parte dos operarios de servicios múltiples que ten o Concello destinado aos colexios e a outras instalacións, desde este grupo de goberno aprobouse un orzamento no que ustedes votaron en contra, onde se incluíu unha nova plaza de personal para o mantenimento exclusivamente para os centros educativos. Esperamos poder ampliar esta partida no ano 2025, claro, se vostedes votan os presupostos, porque tamén en este presuposto temos 40.000 euros para ranchos dos colegios e no 2025 duplicaríamos a cantidad. Quero recordarlle tamén que a Xunta tamén ten moitos arranchos que encargarse, que ten que arranchar e encargarse de arranchos como o muro do Colegio de San Roque, o cal non o fai e unha vez máis a quen lle cargan é as arcas do Concello. Dicirlle que a parte de cada brigada deste Concello foi facendo os traballos de mantenimento de máis envergadura. E os colexios, a Xunta, ten moito que dicir. Sobre a seguridade vial e outras historias dos camiños seguros, a miña compañeira Pilar, xunto coa policía e emerxencias, están traballando para restablecer os camiños seguros e igual que están co pintado de pasos de peóns. Por ahora nada máis. Boa noite de novo. Bon, eu, por non repetirme, porque a verdade é que case todo o que ia dicir eu xa o comentou Vitoria, claro, nós, se o Partido Popular aceptaba a emenda, teñamos pensado votar a favor. O que non podemos votar a favor é, sobre todo, o punto dos comedores e do transporte, porque son competencias plenamente da Xunta. Eu, cando, xa tiña falado moitas veces antes, pero cando chegou esta moción, eu volvín falar coas AMPAs, coa Federación das AMPAs, e reiteraronme a petición, como ben dixo antes Victoria, de que todas pasen a ser gestionadas pola Xunta. Entón, temos como un... Se a ti te dixeron unha cousa, nos dixeron outra, poderíamos aclarar iso, porque eu, o último que sei, que xa che digo que falei hai 2 días coa presidenta da Federación das AMPAs, era que todos os comedores fosen xestionados pola Xunta.
Entón, bueno, claro, nós non podemos, desde o Concello non podemos poñer máis recursos e non podemos votar a favor con este punto e co do transporte, pero sobre todo con este, porque son as propias AMPAs as que demandan algo que é totalmente contrario ao que traedes hoxe. Despois sí que se podría, obviamente, mellorar moitísimas cousas. Até agora, até aí ben pouco non tiñamos orzamentos, non había cartos nesa partida para os arranxos dos coles. Lembramos tamén que hai parte do arranxo dos coles do mantemento que lle corresponde aos concellos, pero hai unha parte tamén moi grande de obras máis grandes e con máis investimento que lle corresponde á Xunta, e polo que teño entendido, e veremos agora coa aprobación dos orzamentos finais da Xunta de Galiza, esta partida, desde o ano 2014, cada vez llevan quitando máis e máis cartos os arranxos dos coles, co cal lle cargan máis no lombo os concellos tarefas que non serían xa simplemente de mantemento, non? Como podría ser esta do cole de San Roque, no que temos aí un rifirrafe coa propia Xunta por se nos pertence a nós ou a vos, non? Vos refírome ao Partido Popular que goberna a Xunta. Polo demais, sí, estou de acordo. Obviamente, os controis da auga poderían facerse moitísimo antes, poderíamos facer unha calendarización e imos facela tal e como fixemos coas rozas, non? Como veñen demandando as distintas direccións. E polo demais, pois sí, estamos de acordo en que todo é mellorable. Pero xa vos digo, por non facerme máis longa a miña intervención, con ese punto 2 e ese punto 7 tal e como están formulados, non podemos votar a favor porque son competencias tanto os comedores como o transporte, non en ensinanza posobrigatoria como podría ser o bacharelato, pero na ensinanza obrigatoria sí. Entón, con esos dous puntos non poderíamos votar a favor. Por agora nada máis. Bueno, por orden, señora Portas, eu creo que as demandas, efectivamente, non Portas e señora Gala, que comentaron o mesmo, os comedores escolares, efectivamente, hubo nesas reunións por parte da Federación de AMPAs tamén a necesidade, a solicitude de que fora a Xunta que se fixera cargo da xestión dos comedores. Non modo dicir o contrario, xa sei que o chamaron e así nos dixeron que realmente, pero o problema real o rápido que necesitan é que os comedores funcionen adecuadamente. Ahora mesmo é o Concello o responsable de que esos comedores funcionen correctamente. O que estamos pedindo no punto é que se revise esa situación. Na intervención da señora Portas dixo moi claro, é dicir, o ano que estuvo ela como concellera, como alcaldesa, os colexios funcionaban porque o servicio de catering funcionaba ben, e en Moaña estaban funcionando ben. Entón, o que ten que facer o Concello é revisar que o servicio de catering está cumprindo co protocolo que así se contratou. Ese é o primeiro punto. O segundo, non son todos os colexios que queren que sea xestionado por a Xunta. Sabe que o Colexio de Castrillón e o Colexio de San Roque son colexios que están xestionando o seu propio comedor e non queren que se cambie o modelo de xestión. Entonces, hai que falar claro, non son todos os colexios, pero realmente o que están pedindo xa, porque xa levan varios anos donde o servicio de comedor é deficiente, e non se está controlando, e o Concello non se está facendo responsable, e o responsable final de que ese servicio funcione correctamente, señora Portas e señora Gala. Con respecto aos outros puntos, bueno, pois, señor González, a mí parece ben que non aprobamos o presuposto, pero ata agora había un presuposto e está funcionando o presuposto. O Concello ten suficientemente traballadores para que os inicios dos colexios, como se fixo sempre, e non estou inventando nada, é algo que levamos moitos anos facendo todos os gobernos responsables. O que pasa é que hai que ter o interés de facelo, non botar a culpa que se aprobamos un presuposto, que se non queremos, e as prazas que puso en marcha unha praza de non sei que está tramando, pero realmente o que necesitan os colexios é que o inicio dos centros, o inicio do curso escolar, estén os centros limpos, e non estuveron este ano, por lo menos. Con respecto aos camiños seguro, claro que sí, que o 29 de agosto o señora Gala e a señora Pilar Nogueira reunironse con diferentes centros, pero o 29 de agosto estamos o 29 de novembre e non se mirou, bueno, creo que un paso de cebra, que me recordaron que se pintou en Nazaret un paso de cebra, pero realmente os colexios non se fixo nada para
para toda esa reunión que mantiveron, creo, 1, 2, 3, 7 personas o 29 de agosto que se reuniron, non sei que se fixo desde o 29 de agosto ata de agora, non? Por eso pregunto que me parece ben que salgan as noticias na prensa, pero que, aparte de noticias, teñen que poñer en marcha o que din na prensa, non só sacar a foto un día e despois olvidamos de todo. Non sei se me queda que responder a alguén, pero eu creo que el excusarse en 2 puntos que a Xunta sesa o que leve os comedores e que a Xunta sesa que poña en marcha o servicio de transporte a colexios ou a centros de enseñanza secundaria, como pode ser Montecarrasco ou María Soliña, é un pouco desviar e non querer facerse cargo. Eu que estou traendo aquí, señores concelleiros do Goberno, é as demandas que están ano tras ano, e levan moitos anos as AMPAs dos colexios de Cangas reclamando. Non estou facendo o que quere nin o señor Gestido, nin os concelleiros do Partido Popular. E as demandas que nas reunións que tivemos fai 15 días coas diferentes AMPAs, coa Federación de AMPAs, tanto de colexios públicos como os concertados, é que lles presten atención e que requiran e que fagan algunha das súas demandas. Nada máis. Pois ben, abrimos o segundo e último turno de palabra. Abre a señora Aurora Prieto, se quere. Señora Portas. Ben, bueno, a mí me parece ben que esta moción é súa e que pode poñer o que queira, pero logo non diga que é a demanda das AMPAs, porque non é verdade. O sinto moito e o teño que correxir. E creo que sabe perfectamente do que lle estou falando, ben? É unha pena, porque eu creo que o único que fixemos foi matizacións en determinadas cuestións e quitarnos competencias que non eran nosas. Non modificamos a súa moción, porque me dá pena, porque é verdade que ten razón en moitos dos puntos, totalmente de acordo, pero hai outros nos que a alternativa non vai pasar, ben? Comparto do mantemento. Eu cun orzamento de 3 millóns menos tiven operarios nos coles. En este momento non os hai. O dos comedores escolares, non sei se o explicou mal ou eu interpretei mal, pero para que a xente e os veciños o sepan, Castrillón e San Roque son xestionados directamente pola Xunta. Os demais son os xestionados polo Concello. E é unha pena que o Concello poña cartos neses comedores cando debería poñelo nas actividades, porque non nos corresponde esa función. Si, evidentemente, ademais, eso nos supón unha vixilancia da situación. E eu volvo a recalcar, é certo que funcionou ata agora moi ben, co novo cambio non funciona ben, pero volvo a reiterar, os cartos que se meten nunhas cousas non se poden meter noutras. Ese é o gran problema deste Concello e de todos os concellos. E asumir competencias que non son propias, non. E recordo, no pleno anterior, na moción de alternativa, é o seu concelleiro Pío Millán que nos di que nos orzamentos da Xunta xa consta dos comedores, o que pasa que non é nominativo. Está grabado, Está grabado, porque mirei o pleno para asegurarme que eu iba a decir agora correctamente. Entón, bueno, pues a mí me gustaría atopalo nos orzamentos do 25. Eu estou encantada en rebuscar no orzamento, pero non podemos aceptalo, porque a Federación de AMPAs e as AMPAs de Cangas non aceptan iso. Nós, ademais do Goberno, non podemos aceptar o punto 5, porque non é verdad que exista convenio, non porque o diga eu, sino que o di o seu conselleiro de Educación. Entón sería bo que se poña en contacto con eles para que lle digan non existe convenio de uso de pabellóns nos centros educativos en horas lectivas, que se consideran tamén as tardes, e debería sabelo porque pertence a un clube que lle pasa eso e o cual xa comigo, como alcaldesa, o discutimos moitas veces ali nas pistas. Entón, existe un documento, porque eu necesitei ese documento para xustificar porque non se daban máis horas, ben? Pois o fixo o conselleiro do Partido Popular, o señor César, que leva a área de educación, ben? E existe na lei, ademais, yo recalco. Entón, nós tampouco podemos pasar polo punto 5 porque non é real. Compartimos o 6, e tamén metemos unha matización de camiños seguros no 4, que se non quere meterlos, porque se dá por interpretado, tamén me vale, ben? Pero tampouco podemos aceptar o do transporte público porque mellores horarios, non, nenos entran unha hora e salen a outra, e así é o transporte escolar. O que demandan as AMPAs é unha línea regular, non transporte escolar, e se fai mención a o IES Montecarrasco e o IES María Soliña, acompañado da veciñanza todo, correcto, acompañada de toda a veciñanza entre Espiñeira e a Magdalena. Ben, entón, nós como alternativa, visto que nos acepta a moción ou a emenda, que quede claro que sempre pensei que se iba a aceptar, nós nos absteremos
porque estamos nunha parte de acordo, pero non podemos aceptar a outra, porque non se pode utilizar o nome dunha organización e non cumprir os puntos que eles trasladan. Bueno, eu quería decir, porque eu creo que foi concejal de deporte, se non mal non recordo, vestido, e sabe como funciona o dos convenios. Bueno, Vitoria dixo xa o de educación do secundario, dos colegios de secundaria. Esos quedan fora. Os únicos convenios que hai en Cangas son os de Carrasco e o de María Soliño. Dous, que se renovan cada ano, cando non se renovan máis tarde porque o director cambiou por unha cousa, ou por H's, ou por B's, e sempre hai firmas e despois vai educación e tarda un pouquiño máis, e sempre pasa o mismo con esa historia. Eu entendo que hai que repartir ben o tema. Sempre a forma que se reparta ahora repartiuse toda a vida. E me parece que empezou con vostedes, se reparto, se mal non me equivoco. Me parece que se repartiu con ustedes, e hasta ahora funcionou. O que pasa que cada vez hai máis demanda e hai menos instalacións. O que non se vai a poder é levar a un equipo por a tarde a entrenar a Plaza de Abastos porque está vacía. Se non hai instalacións, a veces, pois, hai equipos que teñen que desplazarse a Moaña, sintindo con moito dolor. Porque antes tamén os de Moaña, cando había sitio aquí, xogaban aquí, entrenaban aquí, e máis non pasa nada. Hubo que ir dicíndolle, señores míos, para Moaña, porque aquí non hai. Se non dá, pois equipos de aquí, non se pode facer máis. Referente ás ofertas de plazas deportivas, para garantir o acceso ao deporte, é o que estamos falando. Se non temos instalacións, non temos acceso a iso. A igualdade de oportunidades a todos os centros educativos. Non sei como, porque uns teñen máis horas que outros. Hai algúns centros de secundaria que non teñen problema a partir das 5:30 da tarde deixar o pabellón vacío. Hai outras cousas por choques anteriores, por historias que pasaron en tiempos inmemoriales, e agora, pois non suelen deixar o pabellón vacío. Aunque haxa 2 rapaces por ali, está, pero é unha actividade AMPA, está ali, e nadie lle pode dicir nada, porque están en todo o seu pleno dereito. Como vamos a solucionar iso? Pois, habrá que facer máis instalacións. E para facer instalacións hai que chegar a convenios coa Xunta, coa Diputación e o Ayuntamento. Iso é o que hai que facer. E incentivar as actividades físicas e deportivas, asegurando que todos os estudiantes se poidan beneficiar destas iniciativas. Pero estamos no mismo. Que estudiantes se poden beneficiar das instalacións deportivas se o 96% das instalacións deportivas están ocupadas por clubs hoxe en día? Usted sabe o ben, que xogo tenis e vai ali e sempre hai, se non está o tenis, está o fubito. Se non está o fubito, está outra cousa, o baloncesto. En todos os colegios hai, non sei, desta forma. Nada máis. Eu vou matizar 2 cousiñas, porque, bueno, volvo a estar de acordo con casi todo o que se dixo até agora, tanto por Vitoria como por Eugenio. O dos comedores, sí que é verdade, non? Bueno, é que non imos volver a outra vez o mesmo de que deberían ser xestionados pola Xunta. No momento que o Concello asume a xestión, somos conscientes de que empeza a haber un montón de queixas. Aquí tamén agradecer o tesón das AMPAs porque fixo un traballón tremendo, facendo catas e facendo unha vixiancia deste comedor, xa me consta que facía tamén do anterior. Pero tamén hai que dicir que o técnico que está agora mesmo en ensino
tanto como a min, moita xente da AMPA, fomos a facer catas, tivemos moitísimas reunións, todas as AMPAs, as direccións dos coles, dos 4 coles, repetimos que tanto Coiro como San Roque non entran aquí, obviamente, e as propias AMPAs tamén nos dixeron ao longo do ano pasado que a propia empresa foi mellorando o servizo, non? Que sí, que siguen preferindo, obviamente, a anterior, non hai por que mentir, isto é unha realidade, pero foise mellorando grazas, pois, sobre todo, eso, o traballo das AMPAs, pero tamén a hipervixiancia que tivo o Concello, eu mesma fun a facer esas catas, non? Por todos os colexios, e o que nos transmitiron as propias AMPAs foi que o servizo mellorara, non? O sea, de feito, as queixas baixaron a un mínimo. E outra cousiña, vostede di que aquí esta parte do goberno non vai votar a favor por 2 puntos, pero sendo exactas, realmente habería casi 4 puntos que incluirían a xestión da Xunta, porque o un sí que é verdade que o Concello ten que ter o mantemento dos coles, pero o que dixen antes, e por non repetirme, hai unha parte importante dos arranxos que ten que facerse cargo a Xunta, por eso non é unha competencia nosa. E tamén, volvo a decir o punto 2 e o punto 6, pero tamén o punto 4, cando vostede fala de camiños seguros, sí que é verdade que hai algunhas rúas que pertencen ao Concello, pero hai moitas outras que pertencen á Deputación ou á Xunta, entón tamén necesitamos aí a vosa colaboración, non? Refírome vosa porque tanto na Deputación como na Xunta pois goberna agora mesmo o voso partido. Entón, bueno, eu sei que ti na reunión tiñas un moi bo proceder coas AMPAs para axudar nestes puntos que tivese competencia a Xunta, é cousa que che agradezco e espero que sí que o voso partido axude tamén a mellorar un poquinho estas condicións no que vos atañe. Por agora nada máis. Sí, bueno, empezando por esta parte, ou por contestar, porque casi son similares todas as cuestións que plantexa o grupo de goberno para, entre comillas, non facerse cargo das demandas que solicitan as propias AMPAs. Eu non teño problema, señora Porta, señora Gala, de incluir na proposta dos comedores que se reclame o que se solicite a Xunta a xestión dos comedores, pero é importante que independentemente que se solicite, que non teño problema, repito, de engadir ese punto, creemos que ano tras ano, estamos a casi 2 meses despois de iniciarse o curso, creo que deben estar correxindo e vixiar que os comedores funcionen correctamente. Repito, non teño ningún problema incluir no punto número 2, creo que é, que se solicite a Xunta a reversión ou a xestión dos comedores escolares neses 3 centros que faltarían. Por nosa parte non habría ese problema. Con respecto a outro punto de transporte, que é o que posiblemente, non sei se efectivamente ofrecimos posibilidades a axudar, tampouco hai ningún problema que sexa unha línea regular. Tamén estamos de acordo en que se solicita a Xunta que se implante esa línea regular. Esos son os 2 puntos que se podrían engadir e non teríamos problema de admitir esa parte da engádega, vale? Con respecto aos instalacións deportivas, a ver, señor González, claro que estou de acordo. O único que estou de acordo con vos é casi que di a regañadentes que hai que facer instalacións. Efectivamente, hai que facer instalacións. E deberíamos estar traballando para facer esas novas instalacións porque non chegan a cantidad de clubes que temos en Cangas, non chegan a instalacións. E por iso, o único que estou reclamando nese punto é que o Concello traballe e vostede como Concelleiro de Deportes que se sente cos centros e non un convenio, sino unha regulación do seu uso. Hai moitas horas que os centros escolares non están utilizando, pero teñen que regularse. As queixas de moitos asociacións deportivas, clubes deportivos, é que non hai nadie que este regulando o seu uso. O primeiro que chegue, e as AMPAs estánse queixando que se está usando de unha forma discriminada e sin control esas instalacións. Claro que hai un convenio e a Xunta desde que os concellos non se están facendo o que quere que se optimicen o uso desas instalacións. O que pedimos é que a través do Concello, o seu grupo de goberno, que se regule o seu uso e non abandonar os centros
pabellóns deportivos, e temos que agradecer aos colexios que existan esos pabellóns, porque senón xa me dirá onde tiñan que estar entrenando ou practicando deporte en moitos clubes deportivos. E o que temos que agradecer aos centros escolares que existan esos pabellóns. Hai un punto que creo que pasaron de puntillas sobre todo, e creo que é moi importante, que é o análisis das aguas dos colexios. Repito, solicitei fai 15 días un informe deses análisis e sigo sin recibilo. Creo que é importante que esos análisis fáganse ao inicio do curso escolar e non acabado o curso escolar, porque podemos ter un problema. Supoño que saben que empezou, aprobouse unha nova directiva desde os 2 de xaneiro de 2024, que é obligatorio ter implantado e actualizado un plan de control frente á legionela. Non sei como teñen o sistema preparado, pero témome que non están facendo caso omiso a esa normativa. Gustaríame, sigo esperando por ese informe, espero que nos tiremos dos pelos cando haya un problema e nadie quere facerse responsable desto e que é moi importante que se faga. Eu creo que, non sei, se non se queren incluir esos dous engádedas sobre o transporte escolar e sobre os comedores, non temos ningún problema de incluir ou votar incluindo esos dous puntos, vale? Vou facer un receso porque xa non me quedou claro que o que queres engadir e que non, a verdade. Os dous puntos sobre solicitar. Entón, aceptar a emenda. Os dous puntos. Aclárame cales son os dous puntos. O de comedores e o de transporte. E que cales quedarían fora. Porque digo, a emenda é a túa, Vitoria. Incluir no punto 2, hai un punto, no punto 2. A emenda xa está recitada. Ah, vale, ben. Entonces, incrementar a moción incrementar a moción, aparte do segundo punto onde hai que revisar porque o Asunta non vai a facerse cargo este ano, nin creo que non sei se principios do ano que ven, pero eu creo que debemos incluir no segundo punto que xa está nesta moción é solicitar a Asunta a reversión da xestión desos comedores. No punto número 7, mellor o transporte escolar, pois solicitar a implantación dunha liña regular neses centros de secundaria. Vale, estamos en receso agora xa, porque temos que ver. Home, pode propoñer unha modificación, en realidad está propoñendo unha modificación, a cuestión está que se... Claro, porque é súa moción, eso non sería o problema, el pode plantexar unha modificación o baño. O reloj, non? Sí, non sei. É que algunhas veces me olvidei de dar e non te cago. Sí, total. Porque me olvidei de vir, non sei que teoría peor que a mí. Isto corta, oi? No, espera. Se nós non aceptamos esas modificacións non ten sentido que se faga, non? Realmente. Gestido, en resumen, non vamos a aceptar non vai a cambiar o sentido do voto esas modificacións, digo porque igual xa non ten sentido andar a revolver a moción máis. Queda así proposto igual, queda recollido na videoacta, non hai problema. Non é exactamente así, e non vamos a volver a facer dous turnos para debatir eso, Veña. Retomamos a sesión.
Gestido, terminaches o teu turno xa, non? Que está todo exposto. Non sei se vades a aceptar esos dous puntos, que non hai problema incluílos, ou se non vades a aceptalo, cal é o teu motivo? Entonces, o motivo é que non se quería aprobar a moción. Non se quere incluir. O que iba a explicar, non vamos a abrir outros turnos de debate para que explicar este novo sentido. Eles interpretan que non se recolle o que se estaba propoñendo, en este caso, o que propuxeron os diferentes grupos, de maneira que a túa modificación queda recollida en acta, que propós que se fagan esas modificacións, entonces vamos a votar a moción con esas modificacións. Vale, perfecto, sí. Vale, pero eso non fa falta votarlo porque tires o propoñente e faz a modificación in situ. Non, creo que... E agora votamos a moción. Ben, vamos, votos en contra, abstencións e votos a favor. Sí, non queda en este caso aprobada a moción. Pasamos agora a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o amianto na rede municipal de abastecemento. Dou paso á persoa propoñente. Rafa, vale. Sí, non hai problema. Boas tardes. Ante as noticias de varios medios de comunicación e denuncias dos veciños de que a rede municipal de abastecemento de auga en algunhas rúas do casco vello de Cangas é mediante unha tubería de fibrocemento con partículas de amianto, tuberías vellas e obsoletas con máis de 50 anos que se rompen ou por desgaste soltan esas partículas de amianto que chegan disoltas na auga hasta as vivendas dos veciños. Estas partículas, ou respiralas ou inserilas, representan un grave risco para a saúde dos veciños, como así está recoñecido, son causa de graves enfermedades como pode ser o cancro. Na rúa Fonte do Galo, Lirio e outras, a rede municipal de abastecemento é de tubería de fibrocemento con partículas de amianto, as cales cada 2x3 sofren unhas roturas que soltan esas microfibras de amianto na auga doméstica. Roturas nas tuberías que emparcha puntualmente a concesionaria, en casos incumprindo os protocolos de manipulación do que son os materiais con amianto, así como abandono e complicidade do que é o Goberno de Cangas de non tomar esas medidas ou alternativas ante a situación alarmante que supón un problema para a saúde pública. Debido á configuración da rede municipal de abastecemento de Cangas, onde todas as rúas están comunicadas formando anéis polas que circula a auga arrastrando e difundindo esas partículas de amianto por todo o casco vello, resultando un grave problema de saúde pública, o cal este Goberno non pode mirar para outro lado. O Partido Popular de Cangas urxe unha inmediata solución a este problema de contaminación con amianto a auga doméstica da rede municipal de abastecemento, polo que traemos as seguintes propostas de acordo pleno. Primeiro, que o Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a elaboración dun inventario de instalacións e emplazamentos con amianto, así como un calendario para a súa retirada. E o punto segundo sería o Pleno da Corporación insta ao Goberno de Cangas a sustitución urxente da rede de abastecemento actual nas rúas Fonte do Galo, Lirio e María Soliño. E unha vez feito ese inventario co cronograma, solicitaremos a retirada deste material. Ben, abrimos entón o primeiro turno de palabra. Señora Prieto, Vitoria. Bueno, solamente comentar outra cuestión, non vou facer uso da miña palabra nesta moción no primer turno, pero si de indicar que a xente desde a casa está a decir que non sabe quen vota, nin o que vota, porque se non hai cámara, pero tampouco está repetindo a señora alcaldesa. Entón, que diga al menos cuántos votos hai, porque non se están enterando absolutamente de nada. Grazas. Por parte deste grupo municipal, decir
que vamos a aprobar a moción, evidentemente, é un tema moi importante, co cal sí que é certo que xa se lle pediu a empresa concesionaria que fixera un inventario, decirlle que por parte desta Concellería xa se liu adxudicada a calle Estrela, que aí sí que hai varias tuberías que cambiar, que se rompían con bastante frecuencia. Perdón. Que se pondrá, auga, saneamento e pluviais. Decir que na calle Lirio, según falando cos técnicos, que non quere dicir iso, que non necesita reparación, non hai separativo, existen problemas de tuberías fecales, pero non consideran que haya o que di vostede de fibrocemento. Tamén comentarlle que os técnicos deste Concello, a asociación xa está, xa ten coñecemento desa, de que unha das propostas que leva este grupo de goberno para o plan máis provincia é Fonte do Galo, e que incluso se están facendo xa proxectos para ter, como é a calle Lirio, de outras parroquias. Polo de agora nada máis. Boa noite de novo. Desde o Grupo Municipal do BNG vamos a apoiar a proposta, como non podía ser de outra maneira. Gracias. Sí. Nada, sinceramente, vexo boas palabras neste pleno e ningún feito na calle. Os veciños levan máis de un ano reclamando que este goberno actúe, que lles busque unha solución a ese problema de saúde pública, ben sexa cunha tubería nova ou incluso un bypass de medida provisional e máis de urxencia. Os veciños pediron que se analizara a auga, nin goberno, nin concesionaria, moveron un só dedo, fixeron os suecos, largas e largas. Por que non se fai ese análise que lle propoñen os veciños? E darlle esa resposta ao que queren eles. Así está todo. Diante dun problema de saúde pública deste goberno, pasividade e que continúe o amianto por a rede municipal de abastecemento de Cangas ata os grifos dos nosos veciños. Por certo, o que se fixeron foi repartir un informe técnico sanitario xeral feito polos lobbies estatais da auga, un tal asociación, la Asociación Española de Abastecimiento de Agua y Saneamiento del año 2017, no que case a auga con amianto é un elixir, unha fonte de vida e saúde. Eso foi o que lle entregaron ustedes aos veciños. Un informe sen firma, que case seguro que en o fixo é un alquimista que vive deste negocio e bebe auga embotellada. Que ata o goberno de Cangas e a concesionaria incumplen este panfleto de informe, xa que no último párrafo di textualmente: se debe proceder a la eliminación del uso de las tuberías de fibrocemento a medida que se vaya detectando la necesidad de reparación. Si hay que reparar, se sustituye. E quero remarcar, si hay que reparar, se sustituye. Y, por supuesto, cuando llegue la finalización de la vida útil de la infraestructura. Aquí reméndase cacho a cacho o tubo de fibrocemento da rede de auga doméstica e nos quedamos tan tranquilos. Resumindo, queremos unha solución, unha medida urxente para ir avanzando na retirada do amianto e, sobre todo, as tuberías de auga. Empezando polas rúas Fonte do Galo, Lirio, e índonos un pouco máis fora do que o Casco Vello, como apuntou a compañeira Portas, a calle tamén María Soriño. Por agora nada máis. Segundo turno de palabra. Evidentemente a alternativa vai a apoiar esta moción. Nos parece superimportante o punto 1, evidentemente, que é a auditoría e a confirmación de que tú baixes aí o que hai en cada rúa e a medida que se van arreglando se poida resolver, pero sí que é certo que existe un problema real, existe unha normativa europea
na que di evidentemente que ese tipo de tubaxes teñen que ser sustituídas. Entón nos dá igual que o panfleto falla feito Pepito ou non Pepito, pero realmente non se atalla a normativa europea da que estamos a falar, ben? É interesante esa auditoría, porque pero ainda así non significa que sexa o 100% real, co cual é interesante que poidamos debatir despois. Creemos que o importante é atopar os focos dese problema, ver quanto supón arreglar eses focos e, en todo caso, actuar. A min únicamente nos chamou a atención unha declaración que fai a Asociación de Veciños da Zona Bella de xuño do ano 2024, no que din que aínda reunidos co Concello para resolver o problema que teñen na Fonte do Galo, falan concretamente da Fonte do Galo, o que se nos traslada por parte do Concello que non hai cartos nin para acometer a obra nin para realizar a analítica de auga. Xuño do ano 2024, hemeroteca da prensa. Hombre, eu creo que a analítica está incluída dentro do contrato da UTE e a UTE está obrigada, sin gastar un duro, a facer esas analíticas, tanto nos coles como nas fontes públicas, como na agua. Para iso é a xestora da rede no noso Concello. Certamente a Rúa Lirio, ademais, ten unha cuestión de separativo, e tamén comentar, en todo caso, que na Rúa Lirio o compromiso que existía da UTE co anterior goberno, no que eu estaba é que eles cambiarían esa separativa a cargo dos supostos 200.000 euros que gastan en mantemento de forma anual, pero que non nunca sabemos cuánto gastan porque non nos consta, e que, en todo caso, a reposición do firme sería a conta do Concello para que conste en acta e non sigamos metendo un plan de inversións que xa está esgotado. Entón, aquí o importante é que, evidentemente, se atope o problema, que se vexa onde e que cada vez, evidentemente, sabemos que en menos sitios posiblemente teñamos sorpresas e existan menos sitios dos que a mellor poidamos imaginarnos, e resolver o problema canto antes. E que se poña, evidentemente, como prioridade sobre todas as cousas, non? Porque non solamente escapes no saneamento, sino que estamos falando de beber a auga que ven por unhas tuberías que xa son do siglo XV aproximadamente. Nada, simplemente reiterar que, bueno, que xa se lle pediu á empresa unha elaboración, en canto chegue non teríamos ningún tipo de problema esta corporación en compartila para que o besades. Bueno, o que se refire á Fonte do Galo, Calle Lirio, pois aí os técnicos están traballando nos seus proxectos. Pero sí que é certo que o proxecto que esta corporación considerou levar para máis provincia, neste caso, por temas de roturas de fibrocemento, a Fonte do Galo. Nada máis. Cangas ten edificacións con tellados, tuberías, e digo Cangas, o Concello de Cangas. Edificacións, tuberías e outros elementos con amianto, porque solicitamos que se faga un inventario de instalacións e emplazamentos con amianto, así como un calendario para a súa retirada. Como marca a Lei 7/2022, que fixo o señor Sánchez e que obriga os concellos a todo isto. Votamos de menos nesta lei, como todas as que se fai dende o goberno, que facemos leis, pero sin contido presupostario. É bonito facer leis, pero hai que dotalas de cartos. Estamos diante dun problema grave, todo o mundo é consciente dende o 2002 do peligro do amianto sobre a saúde pública. O que se pide é buscar unha solución para estas tres rúas. Esta solución é sinxela, porque son con pavimentos de formigón, e agora que este goberno ten un presuposto novo con 3 millóns de euros máis, non será por cartos. Polo que pido á alcaldesa, como máxima autoridade mandataria, un compromiso e datas concretas neste pleno cos veciños para arranxar este problema de saúde pública na rede municipal de abastecemento. Ben, rematados os turnos de palabra, entonces pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstención e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Pasamos agora á última moción da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal Mixto sobre a posta en valor do Plan de Emerxencias de Cangas.
Paso, exacto, a propoñer. Ben, bueno, hoxe, tras o sucedido pola Dana en Albacete, na Comunidade Valenciana, máis importante que nunca poñer en valor o plan de emerxencias que ten este Concello. Levamos semanas escoitando a desastrosa actuación ante a situación que se viviu neses territorios e principalmente a descoordinación dos medios e organismos. E non queremos entrar no ruído, non vamos falar dese tema, pero sí queremos que para que esa situación non se dé nunca no noso Concello, temos que ter coñecemento en todos os ámbitos da nosa poboación do noso plan. Pasaron 15 anos entre que se comezou a falar da necesidade de elaborar un plan de emerxencias para o noso Concello ata que no ano 2019 comezouse de forma seria a redacción de dito traballo. Culminouse en abril do ano 2022, coa súa aprobación definitiva do primer plan de emerxencias municipal do Concello de Cangas, o que nós chamamos un PEMU. O PEMU é un paquete de medidas de resposta municipal ante unha emerxencia, como un incendio ou unha inundación de gran relevancia. O obxecto deste conxunto de medidas é preparar unha resposta municipal de maneira que consistorio teña un dispositivo permanente en función dos riscos detectados, unha estructura de mando e uns procedementos de actuación e catalogación dos medios cos que podemos contar. Así, a finalidade é que con esta planificación as actuacións que leven a cabo, por exemplo, no caso dun incendio, nunha inundación ou en algún tipo de desastre importante, sexan as máis adecuadas ao incidente acontecido. O PEMU cangués ten dúas vertentes. Por unha banda, a preventiva e de autoprotección. Con elas buscase a maior grado de protección ás persoas e os bens que puidesen verse afectados e o restablecemento da normalidade. En segundo lugar, conta cunha vertente operativa. Establecense pautas de coordinación para os distintos grupos operativos que interveñen nunha situación de emerxencia. Pero a existencia dun PEMU non garantiza a eficiencia do mesmo. Se non levamos a cabo a súa implantación para incrementar o coñecemento dos riscos do municipio e saber o que implica o feito de que se orixine unha emerxencia no noso municipio, que comparte a activación do PEMU e a organización dos recursos materiais e humanos municipais. Por todo isto, a alternativa propón como puntos de acordo información á poboación a través de campañas informativas, a poder ser anualmente. 2, formación dos actuantes que forman parte da organización de emerxencias, como pode ser emerxencias, policía, centros de saúde, formación actualizada e con bastante periodicidade, neste caso nós o que facemos é pedilo cada 2 anos. Terceiro, simulacros xerais de chamadas ou de despacho para adestrar tanto os actuantes, emerxencias e centros de saúde, como a poboación. Espacios como centros educativos ou centros deportivos que suelen estar cheo de nenos, hai que saber como xestionalos para en caso dunha emerxencia, e que se deberían facerse simulacros de forma anual. E cuarto, manter os datos do PEMU ou as aportacións, tamén neste caso actualizados. Abrimos o primeiro turno de palabra. Aurora, Partido Socialista. Boas noites. O Concello de Cangas, como ben dicía Vitoria, conta cun plan de emerxencias municipal que foi aprobado no ano 2022. Para chegar a este documento pasaron bastantes anos en distintas corporacións no cumprimento coas obrigas legais ao respecto do mesmo, ignorando os acordos da Xunta Local de Protección Civil. Neste documento hai varias partes, onde, entre outras, se analizan os riscos naturais, tecnolóxicos e antrópicos. Desta valoración, o mesmo PEMU indica as accións e interpretacións a realizar. Debo indicarlles que este PEMU xa foi activado xa nunha ocasión a nivel cero o pasado 6 de novembro do ano 2023 para así poder atallar dunha vez os continuos incendios que se producían na antigua conserveira de Masó. Voltando ao documento en cuestión, si ben é certo que debemos actualizar as persoas que figuran nos cargos políticos o que o organigrama operativo está ao día e funciona correctamente na actuación que antes mencionei, sabendo que é un documento que debe estar permanentemente en revisión. A nivel operativo, a directora do Plan de Emerxencias Municipal é a alcaldesa apoiada pola concelleira de área. A directora técnica é a arquitecta municipal.
o xefe de grupo de seguridade e o inspector de policía local, o xefe de grupo operativo e o xefe de grupo de emerxencias, entre outros. Vista a cruda realidade que estamos a vivir co suceso da Dana de Valencia, está ben demostrar que a planificación e a prevención debe ser a pedra angular para evitar ou aminorar os efectos dunha emerxencia. O desmantelamento do sistema autonómico de protección civil na Comunidade Valenciana ten moito que ver nas terribles consecuencias deste episodio natural que cada vez será máis frecuente. O persoal que foi de Servicio Municipal de Protección Civil e a Policía que se desplazou a Valencia referendan a filosofía desta concelleira na prevención e planificación. Insistiron os técnicos en que a planificación do territorio é un factor importante a ter un servicio municipal activo tamén. Outra cousa na que incidiron é na parte de avisos á población e de poder transmitir con canles oficiais a información que trasladan dende as axencias meteorolóxicas, autoridades autonómicas e locais, as indicacións e recomendacións para salvaguardar as vidas das persoas e os seus bens. Cando os técnicos lanzan unha alerta, os políticos debemos poñernos a traballar na nosa faceta e poñer a disposición todos os medios que nos sexan requeridos. Para informar a esta corporación municipal, aínda que o Servicio de Protección Civil é modesto, cando se ten coñecemento que o nivel decretado pola Dirección Xeral de Emerxencias era aransa por un fenómeno meteorolóxico, o poñen en coñecemento desta concelleira que se comunica tanto co resto da área de seguridade que a Policía, así como coa Concellería de Servicios, para coordinar os recursos que poidan ser movilizados. A nivel operativo, o personal do servicio acude a comprobar os ríos Bouzou, Saíñas e tamén o Orsa Saldán, valorando a precipitación e a duración e as mareas. E se é preciso, o personal da Concellería de Servicios dirixida por a arquitecta técnica. Segundo, o Plan Especial de Protección Civil, ante o risco de inundacións en Galicia, o Inungal, o noso Concello ten un risco ponderado de anegamento medio. Tamén contamos con un plan de acción municipal contra os incendios forestais, entre outras funcións, a dirección do incendio correspóndelle aos técnicos municipais na franxa interface forestal urbano, é dicir, que os lumes próximos ás vivendas son os nosos técnicos que afrontan directamente a dirección do mesmo, sempre consensuando a intervención cos axentes de recursos do medio rural. Outro das labores que aínda se estamos a valorar en canto a alertas e a laranxa é de pechar accesos aos parques, alamedas e informar dos perigros que presentan e achegarse ás zoas para que non se acheguen ás zoas de acantilados ou escolleras para evitar posibles accidentes. Se está a recuperar un programa de autoprotección escolar que xa este curso xa se fixo no mes de outubro no ISM María Soliño, evaluando o plan de autoprotección do centro. No referente á formación do persoal, vale, bueno, pues sale. Bueno, ahora se acabó. Home, claro, verdad? E listo. No referente á formación do persoal, estamos mirando poder elaborar para supervisar distintos plans, tanto de sector privado como eventos deportivos e espectáculos culturais, poder mandar a xente a formarse, a facer unha formación que xa non chega a que se imparta aquí en Galicia. Seguramente habrá que mandar a Escola Nacional de Protección Civil xa en Madrid. De momento... Non está, Alfonso. Pido un receso. Sinto, pero teño que pedir.
Perdón, retomamos. Continúa. Bueno, para compensar, eu só vou dicir que imos apoiar a proposta e nada máis que no punto cuarto pois anunciar que este mesmo ano xa se actualizou unha parte que é a do plan antiincendios, que se lle fixe unha pequena actualización e que evidentemente hai que continuar facendo actualizacións. Gracias. Boas noites. Bueno, dende o grupo do Partido Popular estamos de acordo con esta moción, iso ante todo. Para a nosa seguridade dos cidadáns é unha cousa fundamental. Estamos de acordo co PEMU, porque está ben, pero pódese mellorar. De feito, é que estamos na obrigación de ofrecerlle seguridade aos cidadáns, xa que eles, bueno, tamén apostan por nós, que somos quen os está representando. Entón, temos que ser a máxima autoridade que os vai a proteger ante calquer catástrofe. Claro, para isto debemos de dotar de medios, tanto humanos como materiais, o persoal. E aquí falta persoal. A primeira necesidade que hai é que falta persoal. Poderíamos entrar en moitos casos, non? Pero para poñer un exemplo, o tema das playas. O das playas este ano é unha cousa que foi indiscutible, que estivemos sin socorristas. E iso é unha cousa que a xente quedou desprotexida totalmente. Porque neste ano hubo 3 bandeiras azules e hubo 8 ou 10 socorristas. O sea, eu tamén, xa que sempre vamos atrás, a rememorar atrás, porque parece que o Partido Popular sempre fai todo mal, eu neste momento tamén quixera romper unha lanza en favor do Partido Popular e quixera recordar que no seu último mandato, co señor Enrique Sotelo ao frente, tivemos 6 bandeiras azules, hubo 25 socorristas e hubo 8 patróns. O sea, unha diferencia bastante notable, porque sempre están dicindo que o Partido Popular pudo haber feito, pero tamén hai que facer autocrítica, e cando as cousas se fan mal, hai nas que reconocer e hai nas que cambiar. Digo, máis que nada, porque o verán que ven está preto, cando pensemos que non, xa está aí, e estas cousas todas hai que melloralas. A xente hai que ofrecer seguridade. No tema material, pois, se vos teño que poñer un exemplo, o que falta moito, por exemplo, son desfibriladores. É unha cousa básica tamén. E que a xente está demandando. E iso teñen no que poñer a orden do día, porque isto é PEMU, Plan de Emerxencia Municipal. Aquí non se vale coller e dicir, que asunta, sí, pero isto é municipal. Nós apostamos pola prevención e sempre vamos a tender a man pola prevención. E o que non se pode facer é que cando a Xunta dota dunha partida económica para axudar a levar a cabo estes plans, que se deixen escapar esas axudas. As axudas hai que pedilas en tempo, en forma. Non se poden deixar pasar, porque persudícalle non o equipo de goberno, nin a oposición, persudícalle o pobo de Cangas. Estamos aquí para defendelos a eles, para loitar por eles. Isto do da Dana é unha cousa mediática, porque agora, como é o que pasou da Dana, temos a catástrofe de Valencia, é unha cousa que se está dando moito bombo, pero hai que traballar todo o ano, porque aquí o mellor non temos un índice moi alto de que vai a pasar unha Dana, pero sí que poden pasar outra serie de catástrofes e temos que estar preparados. Neste servicio de protección civil, por exemplo, temos materiales que a verdade en Valencia presumiron dos materiales que tiñamos e estamos moi ben dotados, pero moitos materiales cedeunos a Xunta. E iso é verdad, porque aquí estamos dotados de embarcacións, de material de rescate acuático, de altura, iso ven na páxina do Concello, cosa que hai da páxina do Concello. Eses materiales foron moitos donados pola Xunta. E, bueno, eu penso que é unha moción que está moi ben, que hai que apoiala, e todo isto ten que ser para sumar, que todo isto quede, que chega ao porto. E por ahora nada máis. Ben, bueno, me dou a sensación que a concelleira do PP estaba falando de outra moción que non era a miña. O teño que recoñecer. Entón, sí que a invito que traiga a moción de playas, porque aí sí que tería moito que decir e posiblemente coincidirían moitas cousas. Pero non é iso a decir. O Concello ten un plan aprobado que queremos que funcione.
E non é que non funcione. E, además, sí que vou facer unha pequena rectificación, que non é unha rectificación, sino un engade ao que dixo a Concelleira de Seguridade, e é que o plan xa o puxemos en funcionamento na época do COVID, que aínda non estaba aprobado. Pero é certo que xa o tiñamos en borrador, que xa estaba avanzado e que nos pareceu interesante facer uso ante un problema que ninguén contaba que íbamos a ter, que nos estábamos loitando contra un problema mundial que non se miraba. Xa nos olvidamos todos, pero que non se miraba. Se convocou o comité, se usou o plan existente. Ben, vos prometo que un plan tan enormemente grande que non había fórmula humana de subilo na plataforma do Concello para que se pudera ver nin compartir con órganos. É un plan aprobado polos órganos da Xunta e vos digo que é enormemente completo, pero que é un documento vivo, que vai ir cambiando, igual que vamos cambiar nós como sociedade e como poboación. Por iso é importante seguir aportando, non? E non sempre todas as administracións teñen razóns, co cual ao mellor, e o decimos sempre, non é o mesmo que me pode dicir unha persoa desde unha administración en Madrid ou que me pode dicir unha persoa desde a administración de Santiago a cando eu o vivo de forma constante e continuada. A que me refiro con isto? Te quero deixar claro un pouco pola intervención tamén que fixa a concelleira antes. É dicir, a Augas de Galicia, e a esa reunión fun eu persoalmente, co cual o podo acreditar, marca, e además está colgado na página web de Augas de Galicia, marca como plan inundable para Cangas solamente 2 puntos, o río Bouzós e o Pontillón. Para que non sepa quen é o Pontillón, é o que pasa ao lado do Gatañal, ben? Exclusivamente. Cando fomos a unha reunión de Augas de Galicia co borrador de zonas inundables, a persoa responsable nese momento do plan do PEMU e eu o que lle trasladamos a Augas de Galicia con fotos incluídas foi que xa ampliara ese plan de inundacións, porque tiñamos como acreditar que existen inundacións noutros puntos deste concello. E máis, o recoñecen os propios informes que se fan cando existe unha alerta, que é o río Orsas e o río Saíñas, ademais dos outros 2. Non estamos discutindo que sean exclusivamente. E sí que é certo que cando preparamos esta moción, eu fun con ilusión a ver a página de Augas de Galicia, a ver se nos fixeran caso e ni caso. Entón, eso sería unha das cousas que podría entrar no punto 4 que non nos referimos, é dicir, nós tamén temos coñecementos para pedir que modifiquen normativas superiores a nosa, como ese plan de inundacións de Augas de Galicia, porque temos documentación que acrediten eso. Ben? O mesmo que eles fan modificación nos seus plans e obliga a nosa modificación do noso PEMU. Ben? Quero agradecer o equipo de Protección Civil deste Concello do traballo que fai, da labor que fai, sendo o número de efectivos que temos, porque é certo que eles se volcaron completamente na realización e na creación dese PEMU, que eles sempre son os que nos trasladan os avisos e as alertas del 112 e sí que nos chegan, eso é real. E tamén non quero deixar de lado a colaboración que tivemos constante e continuado con outras administracións da Xunta para poder redactar eso. Quero poñer simplemente un exemplo. Non estou pedindo solamente que os profesionais estean actualizados. Estou pedindo que a xente se nos forme, que a veciñanza se nos forme. E solamente quero rematar cunha reflexión de 2 povos. Seguramente que todos vos acordades dos incendios que houve en Portugal no ano que todos tivemos o gran problema do incendio no ano 2017, que tivemos incendio por todos os lados e que gracias a Dios Cangas se librou, pero para Cangas nese plan de actuación o incendio é algo moi complicado porque somos un embudo e podríamos ter un serio problema e moito máis no verán cando triplicamos a poboación real. Pois temos 2 povos en Portugal que todos coñecedes, un é Nodeiriño e outro é Pobrais, donde se coñece como o camiño da morte, porque unha parte da poboación non tendo coñecemento como debía actuar nunha situación como un incendio, se meteu nos coches e morreron todos calcinados nun coche, e pola contra outra familia que si sabía como actuar
avisou a todos os veciños do pobo, os meteu nunha charca con agua e se salvaron todos. Deso é do que falamos. Temos os medios que temos, pero se a xente non temos formación, o temos complicado. Temos 10 profes nun cole con 100 e pico de nenos. O que queremos é salvar a todos os nenos e que eses mestres sepan o que facer. Iso que estamos pedindo desde a alternativa. Que o plan se poña en valor, porque non todos os concellos o teñen o traballo realizado, pero que se poña en coñecemento de todos e de todas, non solamente dos profesionais. Abrimos o segundo e último turno de palabra, que recordo... No, está ben. No. Recordo que comenzaría a Aurora, e que non sei se quere intervir, intuo que non. Continúa o Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, Partido Popular e remata a propoñente que é Vitoria. Ben, digo porque... Partido Socialista. Estoy de acuerdo con todo lo que acaba de decir Vitoria. Sí, está. Estoy de acuerdo con todo lo que está diciendo Vitoria, todo lo que y lo que dijo también la Verónica. Eso es, no me acordaba ahora tu nombre. Es verdad que las cosas a veces se tienen porque la Xunta da las subvenciones, pero realmente después también el concello tiene que pagar parte de esa subvención. Pero de lo que decías antes de que no hay desfibriladores, yo ahora más o menos que me acuerdo así, la policía tiene 2, Protección Civil tiene otros 2, en Salvamento tiene 3, el Gatañal tiene 1, la piscina tiene otro, hay asociaciones de vecinos que también tienen desfibriladores. No hay todos los que quisiéramos, pero estamos en eso, ¿vale? Nada más. Lo mejor es que cada vez vayamos mejorando. Nada más. Bueno, vouche a facer unha pregunta. Chama a contestarás cando queiras. Dos desfibriladores que mencionas que existen, gustaríame saber cantos deles funcionan. Vale, deixo aí a pregunta, porque teño dúbidas de que funcionen todos, pero bueno. Estáme vindo a cabeza, eu recordo, porque eu son novata aquí, e recordo fai un ano atrás que tuvemos aquí un lío porque os veciños da calle Noria estuveron reclamando que se lles drenara o río Bouzós polo risco das inundacións que teñen en toda esa rúa. Esta semana volveron a dar queixa. Non sei se este ano vamos a volver a ter o mismo problema e a verdad non me gustaría que os veciños estuveran alterados por culpa desto, nin que viñeran aquí ao pleno facer o mismo escándalo como pasou fai un ano. Por iso me gustaría recordarvos que están empezando a chegar queixas para que se non se fixo, que se faga, que este ano se chega a tempo. Con respecto da moción, unha cousa que se me olvidou é a formación dos profesionais. É unha cousa que hai que actualizar, porque é unha profesión que se ten que ir actualizando periódicamente, e para iso necesítase facer cursos e reciclarse, e iso todo pareceme moi ben desta moción. Do resto, nada máis, a Xunta de Galicia e o Partido Popular sempre vai tender a man a prevención. Listo. Gracias. Bueno, consideramos que o desfibrilador é para outro tema. Simplemente, bueno, decir que o que nos buscábamos un pouco é dar a coñecer que existe un plan e non un caixón, que se debe formar non solamente os profesionais, sino tamén a veciñanza e que sepa actuar ante emerxencias, e se ven, e hai casos prácticos nos que se demostra que cunha coordinación pois o desastre tanto humano como material pode ser enormemente inferior.
que evidentemente a colaboración entre administracións se fai esencial. Outra cousa é a dificultade despois de que exista ou que non exista esa colaboración. E, en todo caso, espero que se poña ese plan en coñecemento de todo o mundo, que se fagan esas jornadas de formación e que eso nos valga a todos e a todas para darnos conta que, administracións somos e os políticos somos esas persoas que se supón que temos que salvagardar dentro das posibilidades toda a vida e as situacións dos nosos veciños e das nosas veciñas. Entón, tampouco fan de máis darnos subvenciones, que son subvencións, non axudas, que se xustifican, evidentemente, con medios, pero que, en todo caso, é competencia de todas as administracións, ben o cuidado da xente que teñen no seu territorio. Entón, nada máis, simplemente agradecer a xente que decida votar a favor e que realmente se vexa esa campaña e non que simplemente se quede nunha mera moción aprobada nesta corporación. Ben, pois pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Ben, pasaríamos agora a última parte deste pleno. Ben, sinto que este é un momento de alguna maneira trascendental para a vida política de Cangas, máis para os nosos compañeiros do Partido Popular. Vamos a dar conta da renuncia de dous compañeiros, de José Enrique Sotelo Villar e de Dolores Gallego Santos. Quería ter unhas palabras de recoñecemento para Dolores, para Loli, sin dúbida alguna, pero claro, José Enrique Sotelo é unha persona que forma parte da historia deste pobo, e eu o que quero dende aquí é, dende logo, darlle agradecemento como alcaldesa, que podo, ademais, sentir doble empatía para coa súa persoa, e eu creo que dende este micrófono o que debemos de facer todos é engrandecer e dar mérito á vida política, moi en particular que o que a vida política local, que é, sen dúda, pois o mellor a veces a máis dura e a máis ingrata, que sin dúda ten satisfaccións e estamos aquí, evidentemente, todos dun xeito libre, pero a unha persoa que entregou tantos anos da súa vida, que estar aquí ao pé do cañón durante tanto tempo implica moita dedicación e moito sacrificio. Eu creo que sempre hai que darlle un recoñecemento público, independientemente que poidamos ter discrepancias sobre as nosas ideoloxías, as nosas maneiras de pensar, as nosas maneiras de facer, que a veces nos poderá parecer que facemos as cousas ben ou as faríamos de outra maneira, pero hai que recoñecer o traballo que implica, o sacrificio que implica estar aquí. Hoxe estamos aquí, os 21, e o público que ten a ben acompañarnos, e iso implica que estamos aquí participando, que nos importa o noso pobo, como nos vai, que queremos estar informados, que queremos colaborar, e o que pretendemos é que as cousas vayan a mellor. E detrás de cada unha das vidas de dedicación á política local e a outras tamén, non só a local, debe de haber, eu penso que, sobre todo nestes momentos que sempre nos están como, sempre está como criticándose esa figura dos políticos en xeral. Incluso outro día estaba vendo unha película e decían como que o peor do mundo era os políticos, non? E eu creo que nós debemos reivindicar esta función. É moi en especial. Como digo, saúdos da miña parte a Dolores, desexarlle, por suposto, o mellor, pero evidentemente unha traxectoria política como a do señor Sotelo debe de ser sempre posta en valor por os seus compañeros, estou segura que o facedes, pero, pola corporación toda. Entón, desde aquí, dou no meu nome e no dos meus compañeiros, transmitirlle os nosos mellores deseos.
estou segura que vai vivir máis tranquilo a partir de agora. Bueno, nada máis. Solo me parecía importante, me parecía un momento trascendente para a política deste pobo e que así conste en acta, polo menos. Nada. Bueno, como habitualmente están postas a disposición as dacións de contas habituais e pasaríamos ao turno de rogos e preguntas. Encéndede o micro, porque... Mira, eu teño unha sola e acabo rápido. Nos pediron que o semáforo... Nos pediron que o semáforo do Galas, que a veces había posibilidade que isto durara máis a tempo encendido ao pase de peóns. Solo ese. Está? Ahora? Ben? Sí? Vale. Bueno, quería facer 4 preguntas. Primeiro, decir que non recibimos a resposta das preguntas do último pleno. Non sei, debe ser un erro, mellor non... Pero non recibimos o que se preguntou. Entonces, bueno, como non recibimos iso, volvo a preguntar sobre a empresa de desbroces. Se temos algunha información sobre a maleza, se recolleron a maleza, se non recolleron a maleza, se desde o goberno estades pensando ou entendemos que vades a reclamar a parte do contrato que non se realizou. Non sei como tedes iso. Non se respondeu por escrito. Eu estuve, de feito, repasando o pleno anterior e había cousas que se responderon no propio pleno. Entón, non se responderon porque se pensaba que estaba todo xa respostado. De feito, Sagri, se non recordo mal, sobre esa pregunta che dixera que se fixera un requerimento, a empresa, de feito, se fixo un seguimento e a empresa foi recollendo, digamos, o modo de traballo que teñen. Refan un área, deixan, digamos, os restos vegetais e posteriormente pasan a recollelos. Agora mesmo non me consta que haxa, porque eu mesma estuve en pendiente, porque eu tamén recibín as queixas no Palomar. Recollemos a queixa de que hai algo pendiente de recoller no Palomar, pero sí que estiveron recollendo, que se non digo... Claro, non se discuto de que non quedara algo sin recoller, daremoslle nota. Encende o teu micro, Sagri, porque senón non se escoita. Sí que é certo que outro día fun cunha das asociacións e xa se lle pasou nota que tanto no Palomar e noutras zonas sí que quedaron pequenos montículos de desbroce, pero xa están avisados. Perdón, que non vai ben o... Despois, a segunda cuestión sería, bueno, presentamos unha moción sobre o estado da situación dos parques infantís en Cangas. Aprobouse por unanimidade. E, bueno, queríamos saber se temos algún avance ao respecto, porque actualmente vemos moi deteriorados todos os parques do noso concello. Perfecto. Sí, bueno, sí, por escrito. Vale, ya está. Por escrito, perfecto. Vale. No último pleno quedouse en subir a páxina do Concello as obras asignadas para cada semana na cuadrilla de obras. Non sabemos onde se está subindo esa información. Por último, se queres, contéstame por escrito. Outra pregunta que se fixo foi o tema do reloj de Alameda Bella, se temos algún avance. No, ese sí que me apetece contestárselo. O sea, non es que me apetezca, es que, bueno, o reloxo, como todos sabedes, están as obras de Vicenti e unha das melloras que vai estar dentro da obra pois é o arreglo do antigo, do que lle chamamos o reloxo. Eu vou a ser rápido, así que esas son horas, a verdad.
Mira, donde dixo antes Isabel, a miña compañeira en Pancho Iroa, a parte do semáforo, hai un afundimento, que cando baixas á izquierda, que hai que mirar porque non sei se mellor se algún cañería ou algo que se pode romper ou non sei como está o tema, que o miredes tamén. Despois quería, a ver, non é por nada, pero xa é o tercer pleno que o digo, aquí unhas concejala viu e tamén o comentou, e non se fixo caso ningún, que é a subida a San Roque. Hai uns badéns, pode que os coches, ali pegan unhas leches, xa se reformara fai tempo, só faláramos con Iria, e hai uns badéns que iso que é impresionante, porque a roda tropeza con un corte que fixeran antiguamente, e xa fai tres plenos que o dicen, unha ex-conselleira tamén, Que sí, pero aí o que se está facendo é planificar para varias pequenas obras, porque evidentemente traer esa maquinaria tan pesada para algo tan pequeno foi absolutamente inviable, pero polas empresas. Entón, o que se fixo foi pequenas actuacións para poder traer a maquinaria e facelo. Esperemos que agora, en principios de ano, pois podértelo todo. Aquí neste edificio de aquí, que caíron os cascotes, encima de Vila caíron tamén un muro abaixo, o mismo que aquí nas naves do GEA, este edificio que está aquí ao lado. Quero dicir, a solución é esa sempre, vallar, poñer unha cinta e nada máis, me refiro, que se vai facer cos donos, vai estar iso hasta aí todo o ano, ou unhas fincas que o Concello, o Ayuntamento, vaya, encima de Vila tamén cae un muro. Quer dizer, non se fala cos propietarios no edificio aquí, na calle esta de... Vai a quedar iso así toda a vida? Digo, eu non sei. Cal é a solución que se pode facer? Falar cos propietarios? Cando iso sucede, se abre un expediente e se notifica aos propietarios a obriga de repoñer e de deixar iso nas condicións de seguridade. Por exemplo, ti falaches deste edificio, pero esta mesma semana hubo o desprendimento, por exemplo, de rocas ali en frente de frigoríficos e tamén se notificou aos propietarios a obriga que teñen, se lle deu un plazo de 5 días para poñer aquilo nun estado de seguridade. Entón, se eles non cumplen, o Concello, en algún caso, pode subsidiariamente levar adiante os traballos. Evidentemente, aí xa o de levar adiante os traballos subsidiariamente depende de se dispoñemos ou non dispoñemos nese momento da cantidade. Por exemplo, nese enfrente de frigoríficos, o informe que temos dos técnicos nos di que a cousa vai ir para longo se temos que facelo nós, a nivel de maquinaria e de gasto. Habría que facer un proxecto bastante considerable. No caso do edificio, se notificou evidentemente aos propietarios, como se fai sempre, e teñen que ser eles os encargados. Se lles dá un plazo, Sí. E tamén se notificou, sí. Boa noite. Bueno, eu imagino que estaredes informados do traslado de todas as pedras da antigua fábrica de Lago Paganini, pedras enumeradas por patrimonio e que ao propietario de dita fábrica non se lle permitiu trasladar e que no anterior mandato, no de Vitoria Portas, tampouco se lle permitiu trasladar. Entonces, quero saber se existe agora un permiso de patrimonio. Vou pedir por escrito o acceso, vale? Pero me consta que é algo que ten que patrimonio dar o visto bo. Teño entendido que o que hai é un permiso de costas que non tería nada que ver, nin ten valor, non ten valor legal, e se o sabedes, se non o sabedes, e a onde se levaron as pedras que foron trasladadas en varios tractores. Nada máis. Espera que se nos falta... Hai unha pregunta que iba a facer Fran, pero xa fago eu. Queríamos saber o estado do expediente
da baixada ao Palomar, desde a carretera de Herbello-Madalena, que é unha obra nova, que sabemos que hai como mínimo 2 denuncias, unha delas é por a asociación NOS, e este señor leva ejecutando obras e sin subsanar o problema. Entón, o que queremos saber é como está ese expediente. Estades aquí nun plan, tamén. Ten aberto, efectivamente, un expediente de restauración da legalidade porque fixo unha rampa no viario. Entonces, se notificou que non pode facer a rampa no viario e que ten que devolvelo ao estado orixinal, e ese expediente foi aberto, comunicado, e a excusa que puso, por se vos interesa, é que necesita para acabar a obra e que cando remata a obra, e antes, evidentemente, da licencia de primeira ocupación, que vai deixar igual. Estamos e estaremos vixiantes, vale? Porque non se pode realizar, efectivamente, unha rampa no viario. A ver, Antón, hai unha cousa aí que é algo que sé todos os días. Aí vai haber unha desgracia. Vai haber unha desgracia porque por encima está xusto na baixada, hai que meterse moito co coche, a verdad que impresiona moito aí. Entón, este señor está ejecutando cada día obra. Ahora acaba de facer o cierre de pedra, con columnas. Entón, o que me dixo a mí o arquitecto cando un día aquí lle preguntei por este tema, dixo, non se lle vai a dar a alta. Vale, ti non podes vivir nunha vivienda sin alta. Ese señor está vivindo aí. Haberá que tomar algún tipo de solución, porque este señor é que non fai caso omiso. Como te dicen, está aberto o expediente de infracción. Pechamos a sesión. Ai, perdona, Vitoria. Eu non te vi levantar a man, A ver, eu son rápida e as preguntas son o goberno, xa que se a oposición